Benvidos, eh? Imos sentando e poñéndonos cómodos. Si las quieres, vente conmigo. Tengo ojos a ningún amigo. Tengo jopa, tengo un amigo. Vos hombre sin malo. Si no vienes conmigo, seré Juan Mayo. Tengo jopa, tengo un amigo, dos hombres y medio. Tengo jopa, tengo un amigo, dos hombres y medio. Tengo jopa, tengo un amigo, dos hombres y E como ides, ben? Imos poñéndonos cómodos que en breve se comezamos, vale? Vais enchendo esto, vale? Perfecto. Joder, que tal? Moi bon. Una cosa te voy a decir. Saúdame siempre, saúdame siempre. Voy al taller, vente conmigo. Tengo jopa, tengo un amigo, dos hombres y medio. Si no vienes Que guai, eh? Vais encher, eh? Eu creo que se enche, rapaces. Tiramos presentación cabecera. Sí. Entro. Estamos listos. Ok. Cabina, darle micro a Pablo. Ok, espera un momento. Sí, ei. Que sí, que no, estou aquí en Carballo. Nada, estou choiando, non podo ahora. Moita xente, eh? Nada, chámote despois. A verdade que sí, estou emocionado, eh? Estou emocionado, a ver que pasa. Veña, hasta logo. Ok. Hola, moi boas. Bueno, que tal? Como estades? Hostia, vaya tanatorio, ¿no? ¿Qué? ¿Cómo estás, Carballo? Esa. Esa actitude, esa actitude. Vale, vamos a comezar dentro de pouquiño, vale? Vamos a comezar con esta gala a desfeita, este colofón final para rematar o Carballo Interplay 2022, 9 anos xa, son poucos, madre mía. Entón, nada, unhas cousiñas que vos quería comentar antes de comezar, porque, bueno, é importante, non? Só lo público, tens que ter unhas nocións. Aquí vai haber xente moi importante, vanse entregar uns premios, unha gala de premios. Vai aquí vai xente moi importante de dirección, de realización, de produción, de actuación, todos os ción. Os que fixeron o teatro, a construción, que sei, os radiadores, a calefacción, sabes? A capital de Paraguai, Asunción, todos os ción, vale? Entón, claro, hai que apoiar a xente que veña aquí, xente importante, que se suba a este escenario. Entón, temos que aplaudir moi forte, temos que reírnos super forte, non? Se alguén sabe facer mortais, podes poñer por aquí. Ok, temos que estar moi motivados para levantar esta gala ao máis alto. Ok? Isto é crucial, é o máis importante de todo, vale? É clave, clave. Saia quen saia, hai que aplaudir. É que non o coñezo, hai que aplaudir. Se non o coñeces, hai que aplaudir igual. Que che cae mal, hai que aplaudir. Se non che cae ben unha persoa, se sale un fan de Maluma, jódeste. Hai que aplaudir, vale? A ver, hai excepcións, non? Non vamos aquí a aplaudir calquer cousa. Se hai unha persoa dicindo barbaridades, non. Se sae, eu que sei, Ana Rosa Quintana. No, está feo. Bueno, a gala na súa completidade vai ser en galego. En galego, quitando algunhas entrevistas que vai ser en castelán, vale, para a xente de fora, e os estranxeirismos, que serán as palabras que non son de aquí. En plan, croissant, eso está en francés. Rollo, se alguén dice parking, claro. Eu intentei dicirlles que o fixeran en galego tamén, non callou. Eu quixen dicir, por que en vez de engagement dicimos enganchamiento? Non funcionou, eh? Feedback, comer pa atrás, tampouco lle gustou. Son cousas, non? Bueno, eu tiro, e ali o que queira, pois pode facelo ou non, vale? Cando subades aquí arriba. Unha cousa máis, os móviles, cuidado con isto. Os móviles, dispositivos electrónicos, por favor, poñedos en silencio, ok? Podes sacar fotos, vale? Se queredes sacar fotos, adiante, por favor, sacade o flash, ok? E tamén sacade o sonido, porque a veces fai o sonido de obturador e tamén molesta. E si de sonido de obturador tedes este que fai quitadlo pa sempre. Que é esa puta mierda? Eh? Nunca máis o poñades. Pero sí, importante o móvil. Se queredes usar o móvil durante a función, porque vos aburrides, eu entendo que a gala, o mellor non, pois non pode ser 100% para todo o mundo. Entón, igual hai unha xente aburre, eu que sei. Se queredes sacar o móvil no medio da gala, pois podes facelo. Non me lo recomendo, non por nós, a nós aquí non nos molesta. O problema é aquí, porque esta sala está a oscuras. Entón, se vos sacades o móvil, hai un puto fogonazo na vosa cara. E a xente de aquí vai dicir: "Onde está o imbécil?" Ali, sabes? Entón, vaise notar. Entón, por favor, se podedes. É unha horiña, eh? Vai ser breve, ímolo pasar ben, seguro que vos vai gustar. Todo ben. Que máis me deixo? Aquí arriba van subir cómicas e cómicos. Que nadie se suba a darlle unha hostia a nadie. Xa sabedes por onde vou. Vale, porque igual alguén que dice: "Oh, pois agora ten uno dereito porque o fixo o príncipe de Bel Air. Eu tamén." No, vale, está feo. Bueno, igual, se estades nominados a un dos premios, pode ser boa idea porque a Will Smith tocoulle, así que non sei, ao mellor pode ser un símbolo de boa sorte, quen sabe. Nada, agardo que vos guste moito, agardo que o pasedes ben, que vos riades moito, que aplaudades moito e que disfrutedes deste colofón do Carballo Interplay a desfeita. Moitas gracias. Moi boas noites desde os estudios centrais do Carballo Interplay. Arrinca a desfeita. Programa favorito do teu programa favorito. Hoxe coñeceremos todos os segredos da historia do festival. Viviremos unha pelexa, pero de vídeos, e ademais entrevistaremos a David Sainz, o pai de todo isto, o home que fixo unha webserie cando aínda te conectabas ao Messenger. Todo isto e moito máis na Desfeita con Jorge Boquete e Óscar Cruz. Jorge Boquete e Óscar Cruz. Pero onde carallo está esta xente? Veña, vai a última, que me cansa a voz. Jorge Boquete e Óscar Cruz. Para, non están? Como que non están? Non están. Sandra, Que? non están. Bueno, ao final van a facer esta chorrada de que está máis manida que. Que non sei se é unha chorrada ou se van en serio. O sea, ao final colaronme. Mira, vaite a buscalos ahora mismo. Pero onde están? Eu non sei onde están. Xa sei onde están. Tira pa fora. Onde van? Xa verás. Arranca, arranca. Ok. Recuperar o Carballo Interplay e estar aquí outra vez, tío. Tío, fumar os pitis na terraza. Eu sei que estiveche na gala de streaming e todo iso, tío, pero isto non é o mesmo. Este ano presentamos. Isto é a hostia, tío. Por certo, a que hora era tamén? Non sei a que hora será a gala, pero bueno, se non está Sandra aquí, é que non. Nah, sí, se non hai- ven Sandra. Non, hai xente fumando, non creo que. Oh, que mira? Oh, Pablo Pablo Meixe, tío. Meixe, que tal? Pablo Meixe, está de TikTok, tío. Pero como te vai TikTok, tío? Bastante guai. Pero non Que non me liedes, tío, que estamos a estar esperando abaixo o público. Pero Estás enfadadísimo, tío, pero como abaixo? Porque está todos Dios esperando, tío. E non é normal. Vale, claro. Pero está aquí Ángel Andrada, tío. Ángel Andrada, que xurado este ano, joder. Por favor, vos lo pido. Este tío dá un premio este ano, eh. Eu creo que dá un premio. Bueno, pois que veña tamén ela, pero que non me liedes. Pero mira, este Manuel Bartual, tío. Son os máis famosos do festival. Xente famosísima. Estádeme poniendo en ridículo diante de todo o casting. Bueno. Isto nos dá tempo. A ver, Sí, Non dá hai un tempo a nada. puntero aquí. Non te preocupes, espera un momento. Pero bueno, agora xa dous. Por favor. Madre de Dios, tío, es que esto se puede fumar dentro. Mira, Non se pode fumar, Mira, sabe que che pete, tío. Por favor, entrade. Levad o cigarro se queredes. Veña, veña. Está liando. Pero está xa sentado todo o mundo, xa Está todo o mundo esperando. Está Sandra chillando. Podemos pasar co Que fala? Parece serio eso. Bueno, vamos a Me está llamando, va. Non te preocupes por nada, o que sí. Déxame darlle un trago a esto e xa te lo deixo aquí, vale? ¿Qué pasa, Carballo? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Perdón, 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 de verdad, perdón. Perdón. Que estábamos facendo as últimas. Que pasa? Mira que guapa xente, mi madriña. Xa está. Espera, sí. Non, corta música, corta música. Música fora. Paramos. Canónico. Xa que temos Canónico. a voz en off que nos presentou antes, non? Veña, por favor. Imos pedirlle paso e que nos presenten como Dios manda. Por favor, canónico. Veña, esa va, voz va. en off, esa voz en off aí. Veña. Amigas, amigos, agora sí que sí. Benvidas a Desfeita con Jorge Boquete, Óscar Cruz. Fortísimo aí aplauso. E Pablo Meixe! Bueno. Que se lle olvidou o meu nombre. No. Nos No. carteles non saías, Pablo. En ningún momento se dixo Pablo Meixe, dixo Pablo Meixe, dixo Porco Bravo. Porco Bravo, Porco Bravo, Pablo Meixe. Pero a mellor trabucouse o. Non creo, eh. Non sei. Pero mira, o que podemos facer, Pablo, é que quedes aí un momentiño. Mira, esperes aí en un sitio privilexiado. Temos aquí unha butaca, que se ve Pablo, perfecto unha desde aí. butaca que Ok. se vai ver. Además, ti sabes todo o que vai pasar, entón, Claro. se precisamos calqueira cousa, chamámoste. Claro, esperes aí, sí. Vale. Veña. Veña, un aplauso para Pablo Meixe. Pablo Meixe, vaya showman, eh. Va, showman. Aquí estamos na Desfeita con Porco Brabú para este Carballo Interplay que ben estar aquí, tío. Estar na casa o Carballo Interplay. Nos imos facer un late night, é o que pretendemos, non prometemos nada, pero Non prometemos imos intentalo, pero ningún dos dous sabemos facer gran cousa. Non somos showmans, non somos cómicos, non somos actores. Nos normalmente estamos detrás, moi tranquilos. De feito, estás moi tranquilo detrás, aquí arriba. Pero bueno, como non sabemos facer un monólogo de apertura, estáse vendo que non sabemos facelo, imos poñervos unhas diapositivas, un PowerPoint, que iso Unha máis ou presentación menos. de PowerPoint, claro, pero isto non é o que molaba de ir ás clases, verdad? Imos ir para aquí como un pouco como Así como molaba, que non de ir queda a clase, ver uns PowerPoints aí que che lean. Moi natural, moi orgánico Eh? este movimento. Pero mira, temos aquí. Veña, Isto é o logo da. Aí está, agora estamos nós, ves? Estos somos nós, que diredes, moitos de vos que non vos vexo moi ben a cara, pero vexo moita xente nova este ano aquí, Sí, non? hai xente, moita xente nova. Sí. E diredes, quen son estes tipos Pois que están aquí presentando? Imos explicarvos por que nós, por que estamos aquí nós. Bueno, eu son o baixiño, non son nin o calvo nin a tarta, pero é Óscar. Vale. Son un tipo da Coruña e nacín no ano 91, fun adolescente nos 2000. E ser adolescente nos 2000 en Coruña era atoparte xente como esta Como esta, eh? Sí, por todos os favor. días. Hoy del Depor somos todos. Ay, un zurriño, un perro. Hombre, no nos va a hacer igual que la otra vez, ¿eh? Esta vez tienen que ganar a pura narices. Si no, arde Troya. Arde Troya. Como no ganemos, arde. Xa poden coller carretera para Alemania. Hombre, ¡Opa el Depor! Aupa el Depor, claro que sí. Tamén fun ao mesmo colexio que Luis Piedrahíta. Que Luis Piedrahíta, está cambiadísimo o tipo, eh? A mí non, Que lle non- pasou? Eu non aprendí a facer malabares nin nada, pero Cando ollou? aplaudide sen medo, home, claro que sí. Claro, joder. Que Luis Piedrahíta non gañaron Óscar ata hoxe, eh? Bueno, este señor, Eu son de Pontevedra. Boa Vila, dá de beber a quen pasa. É unha hostia de cando en cando tamén te pode caer, Tamén eh? te pode caer, non só de beber. Soltamos inmediatamente, eh? Inmediatamente. Te la quitan de los fuciños, le dijeron a Mariano Rajoy. Además, pero ben bueno. argumentadas as E é hostias. certo que Mariano agora é non grato en Pontevedra, entón temos, pues, un valor aí de produción bastante grande en Pontevedra, ¿no? Seguimos adiante porque nos coñecimos no fogar de Santa Margarita, isto foi en Coruña, aquí conectaron os nosos camiños, non? Estes senlleiros camiños de Porco Braú conectaron no fogar de Santa Margarita onde pasaron cousas tan bonitas como esta neste Un vídeo. evento histórico estades a punto de presenciar Dun ídolo. A beneficio de los huérfanos, los pobres de la capital. Gayoso Bluesman. Los huérfanos, los pobres de la capital. Vale, este Gayoso, ollo a letra un pouco. Cuidado. Esto no lugar non o canto, cabrón. Eh? Isto é un xite. Isto é un xite que se perdeu aí no tempo en Galicia. Bueno, fixadevos ben, porque o que importa deste vídeo non é Gayoso. Ese señor que está aí é o cura da residencia, porque eu estaba nunha residencia de curas. Que facía aí? Non o sei eu tampouco. Eh? Pero ese señor é o cura dunha residencia que se chama Fogar de Santa Margarita, onde viviu xente ilustre. Xente Pero moi ilustre, xente moi ilustre. A xente ilustre está nos comentarios deste vídeo, verdade, Kete? Se xa é un feito reseñable que Gayoso tocase a guitarra na túa residencia, o mellor deste vídeo non é o propio vídeo. Non. O mellor deste vídeo é Está a nos caixa comentarios. dos comentarios. Calle, calle. Aquí podedes ver, non, xente maravillada con Gayoso, que grande Gayoso, maravilloso. Los huérfanos, uno que pone "los huérfanos". Quería gritalo ao mundo. Pero, ollo, o último comentario, porque De quen é? De quen é o último comentario? Oh! A conta Oh. oficial de Luis Cepeda Pois espera, espera, que teño historia aquí, eh. fai 9 anos: "Que hace ese con mi guitarra?" Que hace? Tamén non escribía ben. Agora tampouco, tamén Que vos te digo. Non se lle dá moi ben. Luis Cepeda iba comigo nesa residencia. Eu coincidín no tempo con Luis Cepeda na residencia e moitos de vos seguro que vos preguntades quen é Luis Cepeda. Pois Luis Cepeda é famoso por isto. Un pouco. Por isto. E por isto tamén. E por iso tamén, Luis Cepeda foi ao T, Operación Triunfo Bo, o de xente como, por exemplo, como Claro, como se a chama? Maia, o bo, o sea, é como a Tamara boa e a Tamara mala. Hai o te bo e o te malo. Este foi o bo. O bo, entón, aquí está Luis Cepeda, 28 anos, chegou ao OT e papou cunha chavalita que se chamaba Aitana. E Ollo, tiña ollo, 18. ollo, alarma, red A ver. flag aí. Red flag aí. Eu non digo @policía, pero igual a xente de Place, por favor, decidille a Inés Hernán que aquí ten un gameplay. Eu creo Aquí que dá, podemos sacar un eu creo que dá para gameplay, formato. seguro. E bueno, e nós coñecímonos na Facultade de Comunicación da Coruña, que é un sitio, vamos, maravilloso para convivir, no que se respira auténtica saúde, un ambiente incomparable. Antes había un hospital aí, seguro. Seguro, pero nos aproveitamos. Como non íbamos moito a clase, no, zafamos desto. Zafamos do radón e non temos ningún problema. Menos mal, menuda zafada tamén vos digo. Pero nunha desas clases a que fomos, tiñamos Unha oportunidade, non? Unha oportunidade, Unha oportunidade. de ir, bueno, unha oportunidade de hostias, ao final era un traballo. Queredes ir de figurantes do Mestre Mateo? De figurante, a chear os ocos Pero dos famosos. E nosotros, Claro que sí, aí está, Jorge. Por supuesto. No Mestre Mateo. Como non? Pero ao lado de quen está Jorge Boquete, ollo, eh? Para os de fora, esta persona, Rubén Ríos, probablemente non o coñezades. Bueno, os de aquí, igual tampouco, pero porque iso foi o que me pasou a min. A min sentáronme ao lado de Rubén Ríos na gala dos Mestre Mateo, digo: "Este cativo, quen será?" Pois sí que é certo que é fácil de entender quen é Rubén Ríos, porque Rubén ten un apelido da súa cidade natal. Claro, non? el chámase Rubén e é de Ríos, e púxose de nome Rubén Ríos como Whitney Houston. Como Whitney Houston. En En realidad chamábase Mari Carmen, pero era de Houston, facía ilusión. Bueno. Entón, este día, nos Mestre Mateo, dímonos de conta que o que máis nos gustaba do audiovisual galego eran as festas. Sair de festa. Entón, Ese Jorge mira, fai moitísima ilusión esa foto, non vos imaginades. Esta noite dixémoslle que era o tipo máis listo de Galicia como 40 veces. Non é certo, eh. Bueno, esforzámonos moito en ir a todas as que nos invitaban e as que non, pois Entón, colábamos. Dixemos: "Hai que facer algo, tío, non podemos ir só de festa". Entón fixemos unha serie cunha estatua. Eu falando cunha estatua, tamén a excusa foi mala, eh? Claro, nos queríamos facer algo, non tiñamos máis que a un actor e unha cámara, entón dixemos para facer aquí un diálogo, un plano contra plano, algo con sustancia, non? Sacamos isto, que nos permitiu, que? Pois ir de festa. E Sair coa xente. E vir ao Carballo Interplay. Ao Carballo Interplay. Por primeira vez chegamos aquí ao Carballo Interplay, nos de cativiños, que anos tiñamos? Non sei, xa. Non sei, xa, 2014. Moi pouco. O primeiro día do primeiro ano do Carballo Interplay, chegamos aquí, este confeti tirámolo nós. Tirámolo nós, estaba no chan, tirámolo nós, O confeti xa habían De tirado. postureo sabíamos moito. E 12 horas despois, Estábamos así xa. Sentíamos como na casa. E dende este día xa non marchamos nunca máis. Nunca máis. Mira que familia. Que bonito, Somos a ¿no? familia. Que bonito. Oh, qué bonito. Oh, qué bonito. Ai, Dios mío, que me emociono. Es que isto é como unha boda prácticamente. O Carballo Interplay é unha especie de mezcla entre Disneylandia e unha boda. É volver a ver a primos que non ves nunca, só ves nas bodas. Como sempre, o mellor das bodas tamén é Claro, a festa. A festa de despois. Sí que é certo. Aquí estamos. Ollo, porque isto é unha postal de carallo pantalón, eh? Ollo, ollo, porque aquí temos a uns creadores top no seu. Imos ir un por un. Un por un. Por exemplo, sinálame aí, por exemplo, a Alex Rodrigo. Quen é Alex Rodrigo? Alex Jorge? Rodrigo, director da Casa de Papel. Aquí o tedes. Aquí Ollo, o tedes Exposed. Director da Casa de Papel. Son uns aplausos por aquí. Hai fans da Casa Fans de da Casa de Papel, Papel creo, por eh? aí. Fans da Casa de Papel, eh? Pois espera, Alex Rodrigo. Sí, pois non porque sexades tan fans, porque a min todavía me debe un licorca este tipo. Oye, moita Casa de Papel, moita Moita Casa de hostia. Papel, pero 6 pavos do licorca puxen yo seu. Pois O sea sabes que? Sabes que? Que o tipo non o sabe, pero daquela, Alex Rodrigo dirixira Vis a Vis, a serie Vis a Vis, recordades Que pesado Vis a Vis? con Vis a Vis, o tipo. Pois non paraba de contar aí que se estiven con Nauya Nimri, que se non pesado. sei que, non lle pago rolla. Non vimos Vis a Vis, Non meu. a vimos, Alex, Non a vimos. non a vimos. Falamos contigo, non te deche conta, tío. Pero é que ollo, porque aquí está Nico Chan de Cálico Electrónico. Non a vimos tampouco. Non a vimos Cálico Electrónico Non a tampouco. vimos. Nin Dios se deu de conta. David Sainz é amigo David Sainz. Non, Non a vimos malviviendo, malviviendo tío, tampouco. tampouco. Pero Es, toda esta xente nos debe cartos, toda. Non vimos as series, Non as vimos, Non. pero que a ver. Sandra, que estás aí arriba. Angélica e Roberta, non a vimos. Non sabemos non quen a é vimos. Angélica e quen é Roberta, Non Sandra. a vimos. Pero bueno, o que sí, Que O que es sí. que me poño mal, eh. Non, non. O que sí que vimos no Carballo Interplay, Sí. vimos o mundo a través dun ojete. Estas creacións son parte da conta. Ollo, ollo a xente que está por Ollo. aquí. Hai alguén recoñecendo. Hai alguén por aquí, hai alguén por aí sentado, pero bueno. Estas fotos son da conta que se creou no primeiro ano do Carballo Interplay, Anogram, Anogram. creada por Tamara de la Fuente. Un aplauso para Tamara dende aquí. Botámoste moito de menos. Anogram, en que momento se visto? O sea, isto é, os webseriantes nacen estas ideas como Anogram. Hola. Iso o primeiro día. Hola, soy tuano. Abrió Abrió un 10. Para Pero que todo o mundo pasa unha conozca. cousa con esta conta. Sí, Que, temos un problema. bueno, 17 seguidores, 23 publicacións. Bueno, non é unha conta É de unha conta superinfluencer, pero É de culto, nin tío. falta que fai. Pasa unha cousa con esta conta. Esta conta Perdímola. perdímola. Perdeuse o contrasinal, o mail para recuperala e todo. E como estamos nun festival de contidos digitais, Seguro que aquí no público hai algún hacker, joder. alguén Non. ten que chanar por aí de informática. Se hai algún hacker, que non se levante agora, que non diga nada. Claro. Logo falamos, a ver se podemos hackear esta conta e recuperala para o ano que ven, que estaría ben no décimo aniversario. No décimo recuperala. aniversario temos que recuperar Anogram oficial, porque non podemos abrir outra Quen conta. non quere sair no ojete do Carballo Interplay? Home, joder, por claro favor. que sí, home, por suposto. E isto foi todo, eu creo, non? Eu creo que- Isto máis ou menos é o Carballo Interplay, estes somos nós, Eu creo que resumímolo Todo. Todo. pero todo, Pero todo, eu creo que todo. Sí, eu diría que sí, eh? Eu diría que quedou todo ben claro. Non debería faltar nada, Non debería faltar nada. porque está todo dito. Está todo dito, de todos os anos, de todas as edicións. Efectivamente. Pero todo. É certo que sí, eh? Bueno, non pasa nada, porque nós temos aquí todos os pósters de Carballo. Bueno, nós o Interplay. primeiro ano fixemos un vermú, o segundo un taller, bueno, fixemos de todo todos os anos. Todo. Así, bueno, Sí, non faltaría ninguén, de feito, por mencionar, verdade? Non, sei se eu creo que non. Sandra, non faltou alguén? Eu creo que Faltou non. alguén, non. Sandra? Pode ser? Eu creo que está todo, eu creo que está todo. Bueno, todo non. Pero Que faltou Xose? Faltou Que algo? Xose Barato. Pois que eu tamén presentei unha gala. Bueno, home, pero a túa gala foi a da pandemia, non? Esa gala conta Gala a pandémica, metade, gala normal. 25% como moito, non? Pero é unha gala tan válida como outra calquera. Home, como outra calquera, a ver, gala con público. Póntete aquí. Home, claro, gala con público moito mellor que gala Moito na máis casa. difícil a miña, sen tanto recurso como tedes vos. Aí é onde se demostran as táboas. Bueno, pero táboas estabas no salón da túa casa. Táboas xa, que estas. táboas? Aquí Estas non no había salón. táboas. Ai, a miña gala non vos gustou, pero a miña voz en off, en plan favor, sí que vos vale, non? A ver, que non é iso tampouco. Moi ben, Xosé. pois a ver que facedes en ela. Non, No, mira, a ver, mira, non. Porco vamos Bravú. Vamos facer, ui, Porco Bravú. Sí, Vale, non vale. somos nós, Xose. Somos nós, Xose. A ver, se non estás tan enfadado, mira, imos facer o que fan as parellas. Darse un tempo. Darse un tempo. Entón, imos presentar os primeiros premios, que esta xente xa está cansada, seguro, e quere ver os primeiros premios. Cales son os primeiros premios? Os A ver, primeiros déxame premios ver. son o premio Crea, a mellor dirección. Ah, mira, e o premio a gag a mellor guión Oh, tamén. e o premio- O primeiro, o premio Crea, mellor dirección, Crea. Fala aí un pouco de Crea. Tremenda asociación Crea. Sí. Que labor máis Que boa, importante fai en Galicia, Sí. entre todos os creadores galegos, fai, crea unha familia, crea un entorno, crea para directores, non? Crea, Un pouco. Para directores, realizadores e realizadoras, e crea como un ambiente que é moi necesario para que a cultura galega Pero mira unha cousa. é a mellor asociación, crea, sen dúbida ningunha. É a mellor asociación. E pagache la cuota? A ver. Hostia, pero non me fagades isto, meu, que me estaba quedando guai o discurso, tío. Non pagaxe a cuota, tío. Pois non paguei a cuota, pero porque dirixo webseries. O sea, son 40 pavos. 40 pavos é o que cobro polas webseries durante todo un ano. Vai subir esta xente aquí, vai dar o premio, imagínate que son 300 pavos o premio. Hostia, Van ser 240 hostia, mira, pola túa mira. cuota, meu. Mira, imos facer unha cousa. Facemos Aquí, en directo, un bizum. Imos pagar a cuota en directo de Crea. Sí. Vamos aí, que non sexa pola miña guita do premio. Home, claro que Veña, sí. un Mira, é bizum. un moi bo momento para que se algún de vos ten algún bizum pendente, facedeo agora, home, que está esperando aí esa persoa. Joder, E facédese sacade a o Crea móvil, tamén, se queredes, que falta lles fai. Facedelle a Crea, que pagamos o premio entre todos, claro que sí. Mira, home. está, aquí está. Aí está. Algunha cámara que o poña, se queredes, aquí está, pagao. Está pagao. Está pagao xa? Agora mesmo. Veña, pois entón Listo. damos paso á xente que vai presentar os premios. Xente boísima, por certo. Moi válida. Damos paso a Moi Lucía válida. Estevez, por parte de Crea. E Ángel Andrada por Agag. Lucía Estevez e Ángel Andrada son dúas creadoras que xa coñecemos no Carballo Interplay por series como Xan, que gañou o premio a mellor proxecto de webserie. Tamén Hai vida en Bran, Ángel Andrada, unha muller que no segundo. Ui, perdón, se me saio mucho lemos que levo dentro. A mención especial a mellor guión é para Uno de esos días, a Sabrina Barca. Y tenemos vídeo de agradecemento. Non hai audio. Moitas gracias polo premio. Estou moi agradecida do festival. Bueno, me han pasado a mí, cosas que también le han pasado a amigas y seguramente si ustedes vieron la serie se van a sentir identificados con alguna que otra cosa que también pasó. No quería dejar pasar esta oportunidad para agradecerles muchísimo que valoren el esfuerzo. Me hubiera encantado estar ahí, pero bueno, no se pudo. Igualmente, estoy acá, estoy en este video. Muchas gracias. Un beso enorme. E o premio a mellor guión é para Lorson and Jesus, de Luciano Lagares. Olá. Todos me entendem se eu falar português bem devagar? Espero que sim, porque eu não tenho outra língua. Eu queria só dizer que, antes de agradecer, que minha esposa está aqui, a Marli, ela é produtora, e visitamos vários lugares, conhecemos vários comerciantes, estivemos em quase todo o evento, vi uma exposição muito bonita lá embaixo, de 100 anos da bandeira da Galícia, e me impressionou muito o orgulho que o galego tem de ser galego. Impressionou muito. Tanto que eu troquei o meu Google Tradutor, que era de português para espanhol, para galego para português para galego. E eu acho que esse prêmio veio uma boa hora e descobrir isso foi muito importante, porque se esse prêmio viesse 4 dias atrás, ainda quando a gente chegou, eu estaria muito feliz, obviamente, mas depois de toda essa descoberta, esse contato com todos vocês e as cidades, ele ainda ganhou um significado muito maior, né? Me identifiquei bastante com isso. Então, eu queria agradecer ao evento, à direção, ao staff, aos meus colegas, diretores, escritores e de produção, a meus produtores, minha equipe, e esperar que próximo ano estejamos aqui de novo. Muitas gracias, muito obrigado. Hola, boa noite. Bueno, antes de dicir o premio a mellor dirección, bueno, dende Crea queríamos agradecer outro ano máis. Xa a nivel persoal, penso que este festival é moi necesario. Dígolo todos os anos, é verdad. Dentro, fora, son bastante pesada. Pero é verdade, é necesario este festival, é necesario estes contidos. Vemos perfectamente como a resposta que hai. Así que gracias dende Crea, gracias personalmente tamén porque indirecta ou directamente, pois formar parte faime moi feliz. Antes do premio hai unha mención especial á mellor dirección que é para Martin Winkler por Hite. Temos un vídeo do director e guionista. Hola, my name is Martijn Winkler. I'm the director of Heat. And, well, thank you, Carballo Interplay, for this terrific honor. It really means so much to me because directing this series, Heat, was really a tough job on different levels. To tell a story about climate change, about a subject which is really dear to my heart, a difficult story to tell. That was tough to tell it during COVID, to shoot in an atmosphere of anxiety with lots of difficulties was tough. And just to tell a story is tough always as a director. So to get this acknowledgement in all these levels is really a great encouragement to me. So thank you so much. And I really hope to be with you sometime in real life to enjoy the festival. Bye-bye. E o premio a mellor dirección é para Leah Cameron por The Communist Daughter e un vídeo de agradecemento da directora. What is $1 million compared to the love of 9 million Cuban people? That's what Teofilo Stevens, a heavyweight boxer, said when he turned down the opportunity to fight Muhammad Ali. Why do I know this? Because my father encouraged me to watch a documentary about Teofilo Stevens in the basement of my home growing up in Toronto, Canada, when I was a kid. I don't completely agree with Teofilo Stevens. Money and awards are nice, and I am so grateful for this award. Thank you so, so much. But all of us who make digital series or work of any kind like this know that it's not possible to do this without the love of a lot of people. And so I want to thank all the people who've helped me along the way. Our amazing team of writers, my friend Peter Murphy, who believed in this idea from the beginning, Natalie Novak, my producer, who came on early on, our wonderful cast and crew on the original teaser as well as the show itself, women in the director's chair, the Independent Production Fund and Ontario Creates for funding this crazy idea, Lauren Korber, my exec producer, for helping us get this made, and last but not least, my family, the original McDougalds, my mom and my brother, for letting me make a show loosely based on their life, and my dad, Ian Maitland Cameron, a Marxist who didn't believe in a heaven, but in doing his best with his time here on earth. Dad, I hope this show makes you laugh, and I hope it makes you proud. And this award is for you, so thanks so much. Bueno, menuda entrega de premios. O Qué sea, peña, ¿eh? Os premios mellor entregados de todo o festival, así sen dúbida. Se presentan os premios, que pasada, tío. Bueno, pois... Bueno. Xa estaría, non? Claro, agora hai que seguir dando premios e tal, e temos que facer movidas, non? Claro, pero bueno, xa vistes que nós non sabemos facer moita cousa tampouco. Non, pero nin TikToks, nin bailar, nin nada. E que igual, facemos? Como non somos xo, pois igual, mira, pero temos a... Temos a Barato aí arriba. Ah, hostia, voz en off, claro, pero se está aí... Barato un actor, Xosé Barato, Xosé Barato, un actor, sí. Entón el vai saber que dicir, nos non sabemos De feito, que ven un dicir. tipo moi parecido a él por aí. Sí, andaba por aí, creo, non? Non sei se está aí arriba. Eu creo que está por aí. Ha de andar por aí. De feito, damos paso a Xosé Barato que nos arregle todo isto. Veña, que arregle todo isto Xosé Barato. Veña, que entre Xosé Xosé Barato. Barato. Ah, por aquí. Ah, hostia. Ti Xosé Barato non es? Non. É que non está. Como que non está? Pero como non está? Está indo a gala. Pero como non está? Non está. Eu vino por aí antes, na terraza e todo. Sí, bueno, pero é que no. Pero estamos falando con él. Claro, estamos falando con el seguido. Todo o tempo, tío. Todo o rato. Son audios. Audios, sí, Está respondendo aos audios. Home, cando falas Claro, é formato porque MP3, non se eso lle ve, seguro, tío. pero está un falando. audio do WhatsApp tamén é MP3. Mira, non está aí metido cun micro. Esta gala, tío. Entre toda esa xente que hai por aí, non? Non. Non está, non está. Pero entón, nós podemos dicir o que sexa que temos cousas gravadas. Claro, isto tivo que prepararlo O que alguén. queiras. Mira, tira. A ver, Xosé, solta algo, venga. Porco Bravú, tamén coñecidos como os Angélica e Roberta de Hacendado. O Carballo Interplay e eu mesmo non nos facemos cargo do que digan no escenario estes tarados. Esta é a novena gala do Carballo Interplay, dirixida por Sandra Lesta e presentada polos fillos do Interplay, os Porco Bravú. Pero non é A novena por nós non é. É a primeira que presentamos. Se levásemos nove ou fixésemos así, era para despedirnos. Pero facturámolas tamén, se quere. Facturámolas, sí. Facturámolas. Hostia, pero isto está todo preparadísimo, Isto é Pablo. increíble. Isto quen o pensou? Isto fuches ti, fuches ti. Isto, Ou foi Sandra? Fomos aí un equipo aquí, bueno, unha xente que mantén viva este espectáculo, non? Entón é como Alexa, tío. Podo preguntarlle que tempo fai? Por Que exemplo. tempo vai aí, Xosé? Ui, vai un frío de carallo. Hostia, que guapo, isto tío. está todo Iso podémoslo usar, eh? Podémoslo usar, pero non temos showman agora, Claro, tío. con unhas voces en off non podemos facer nada. Non temos alguén que faga cousas guais aquí no escenario, Claro, porque estamos tío. nos que sabemos facer nós. Claro, non sabemos facer nada. Hai que levantar A isto ver. de alguna maneira. Non sei que facer, tío. Pero algo temos que Eu facer. cando estou con meus amigos, nós poñemos vídeos así de risa. Non, Non, pero vídeos, sí. Pode ser unha boa idea, porque te ris? De poñer vídeos está ben, pero Nah, igual. pero a ver, primero eu vinte a ti que fas ben TikTok. Eso, Claro. pero TikToks aquí nunha gala, non sei. Claro, eu creo que de primeiro o que poderíamos probar, porque o de poñer vídeos pode estar ben como plan B, pero ti non és actor. Ti non és actor, seguro que no currículum tes posto que sabes andar en zancos e non o puxeche en práctica nunca. Facer esgrima, o que poñen os actores que. Ah, bueno, sí, sei. Por que non andas en zancos? Pero é que fai tempo que non fago malabares. Fas malabares. Malabares guapísimo. Malabares. Hai uns aí, eh? Cóllochos. Sí, como que hai uns Sí, sácochos aquí, eh? Bueno, facemos os malabares. Dalle. Pero, hostia, pero con mazas e todo. Pero, Mira, vaya mazas, tío. Pero isto. Unhas mazas bueno, para este machacante que temos aquí, joder. Ok, Claro sin presión, que sí. Pois veña, circo, O número escenario. de circo. Non nos decepciones. Claro. Pa ti, eh? Gracias. Isto é teu. Queda Vale. todo nas túas mans. Veña, fai aí vémonos agora. uns. Veña, dalle aí. Veña, Ángel Cristo, veña, dalle. vémonos agora. Sin presión, eh? Hostia, bravísimo, Pablo. Moi ben, non pasa nada. Un forte aplauso para Pablo Meixe. Pero tío, brutal. Pode servir, non? Brutal, Cirque du Soleil. Esta peña que viña aquí a un festival de contidos digitais e ao final circo, eh? O sea, Claro, que de todo. Isto é sorprendente sempre. joder. Sí. Estivo moi ben, pero Claro. claro. Xa vos dixen que eu servía para esta. Claro. Pero o festival de contidos digitais non sei se este é o Démonos rollo. conta agora de que tiña A razón no movida circo ben posta igual non é o Ten que ser rollo. sobre movidas de internet e. Claro, movidas digitais. principio. Hostia, Hostia, que frío fai, sí que é verdade. Ten frío, tes xo, barato demais, tes eh. razón, sí, Soleou sí. este fulano. Sí. Pablo, tiñes razón, tío, hai que poñer vídeos. Poñemos vídeos, daquela. Hai que poñer vídeos. Hai que poñer vídeos, claro, o que decías antes. O sea, o que decías antes. Imos poñer os En vídeos. Galicia, entón. e de feito no Carballo Interplay fixemos o primeiro ano, fíxose unha videorregueifa. Hostia, Podíamos unha videorregueifa. Unha videorregueifa. Que te parece? Veña, Sí, veña, unha videorregueifa. facemos Tiramos unha aquí vídeos. Veña, facemos unha Sí. videorregueifa, unha Sí. videorregueifa. Veña, videorregueifa, unha carteliña aí de videorregueifa para que parezca isto un programa. Espérate, pero claro, pero para unha videorregueifa Fan falta xente. Claro, estamos nosotros tres, non está moi ben, pero necesitamos alguén, non? Alguén que veña a batirse contra nós. Desta xente, por exemplo. Así, Aquí? espontáneos, por exemplo. Quen ver, desta algún xente se valente. atreve a pelexar aquí con nós? Veña, algún Maldita valente. sea, quen? Hostia. Hostia, que vienen. Bueno. Pero que Hostia, que son Lucía Estevez e David Fidalgo. Fuerte aplauso para eles. Queremos ir a misa, queremos ir a misa, queremos ir a misa, queremos ir a misa. ¡Queremos ir a misa! ¡Y no nos dejan! Hostia puta. ¡Hijos de puta! Dios. ¡Queremos ir a misa! Mima como ven esta xente. ¡Cabrones! Justin. Ah, non pasa nada. Que os vaya. Venga, va. A ningún, eh? Forte aplauso para eles, eso é. Eso. Cortad, A ver, espera, para aí a música, para aí a música. Cortad Para aí a música, por favor, a ver. Alguén que saiba abrir estas cousas, polo amor de Deus. Alguén, de verdade. Hostia, Hostia, Lucía, cuidado, polo amor de Deus. Hostia, claro, non estou vendo mal. Cuidado, que hai portátiles aquí. Non se pode, Hostia. tío. Non hai maneira. Isto non estaba preparado, de verdade, eh? Non había nada preparado. O único preparado que había era el falla. Que no, pois non vai haber forma, eh. Nos botamos aquí o que faga falta, pero tamén hai que marchar pa casa en algún momento. Creo que vos van a escotar moito mellor se falades polo micro. ¡Ah! Me cago. Para ti, premio. Ao revés, ao revés. Pero non apuntes, Lucía. Veña, dalle, Lucía, dalle. ¡Vamos, vamos! ¡Veña! Isto É que está marcando tríceps. Veña, por favor, cuidado, cuidado. David. Chamábase a desfeita por algo todo isto. Dixe que pelexe ela sola, que pelexe. Isto é un cristo. Non hai forma, non te preocupes, Lucía. Luego se tira. Esto está moi ben, eh. Hola, Que espera. confeti máis. En algún momento sae. 5 pavos, 5 pavos. Madre mía, madre Está a mía. oscuras. A ver, me voy a quitar esto porque está sin planchar. Está sin planchar. Bueno, Jorge tamén tiña que levar a... Eu teño isto cheo de merda que non fun a tintorería A ni tintorería, nada, claro. xa ves. Parece que vamos no mismo equipo, pero non. Oh. El sigue, eh. Oye, Dios mío, que mal Eu rato, creo que pasamos da videorregueifa. Ai, que medo, tío. E a sección pode ser Excalibur! Aí no. un tutorial. Cuidado. Por favor, como a espada esa de... O deixamos en medio que suba xente. Bueno, antes de nada. Sí. Oh, mamá. Antes de nada, de que se ha pasado moitas Claro, cosas, se de feito, aínda non dixemos nada, eh. Estaba agotado. Que antes, Isto está, que non sei antes de onde. dixeches, van subir cómicos, cómicas, tal, non son cómica. Bueno, Vale, digo, a min isto porque- pareceume moi gracioso. Digo, porque son a única muller que vai subir a este escenario, Sí. parece, ¿no? Sí. Bueno, ojalá ser cómica, ojalá. Foi a propósito. Sí, Pa collernos fue para por parar sorpresa. mi discurso, ¿verdad? Nah, sí, es que... Aí está, lumes de artificio aí. Bueno, empecemos esta movida, venga. Bueno, empezamos esta movida, logo. Estamos bueno, vamos a aquí, facer mira. unha video regueifa. Vas ser presentador de concurso? Digo eu, porque Ao final aquí non é- safas. Safas, eh? Poño meu, eh? Vamos a facer unha video regueifa, vale? Vai ser unha competición con dous equipos. Por un lado temos a Porco Bravú. Porco Bravú, aí está. Claro Pola- que sí, eh. Esa e a peñita miña aí, dereita temos ao equipo... Da igual. Como era? Da igual, petardeo, yo que sei. Xacola, Xacola. Xan e Cacola. Xan, Cacola. Cacola. Xipeo. Unha fusión das series. Xipeo. Sí. Xipeo. Entón, cada un vai a poñer un vídeo, vale, así random, moi meme, e vamos a valorar coas vosas puntuacións, coas vosas votacións, quero dicir, cal é o gañador de cada punto, vale? Hombre, después de dejarme la mano ahí, por favor. É que, por favor. Debaixo dos asientos puedo máis. podedes encontrar un pulsador que ten dous botóns, un verde, estou de coña, non hai pulsador. Minou alguén, sí. Vai ser por aplausómetro, vale? O que aplauda máis duro O ruido. Leva o punto. Como nas batallas de gallos. Hai trato. Claro. Entón, claro. Parece empezamos con vos, eh? Veña, non sei. Bueno. Que tedes a mostrarnos? Temos un vídeo que... Conta. Queres que conte eu? Sí, porque creo que a mí non se me escoita. Bueno, pero tes como proxecta o Jorge Boquete, miña nai querida. Bueno, imos comezar. Hai unha cousa en internet que se chaman edits. Os edits parecennos moi guais. Edits son cousas que son cousas por un lado, cousas por outro, pois xuntadas todas nunha soa cousa. Por exemplo, a nos gústanos moito os debuxos animados, encántanos. Aínda agora. Temos 30 anos e gústanos os debuxos animados todavía. E outra cousa que nos gusta moito é Aquí non hai quen viva. Entón, por que non xuntar estas dúas cousas e facer algo parecido a isto? Jorge Boquete. Cambio yo. Pantalla do ordenador importante que se vexe. Aí estamos. Aí estamos. Cambio yo. Ya me dirás qué posibilidades tiene un juguete como yo frente a un muñeco de acción como tú. Lo único que puedo hacer es... ¡Hostias, hay una serpiente en la cocina! ¡Vale, cierro los ojos! ¡No puedo! Veo cosas, junto al frente, para que veas. Es que estoy cambiando porque me quieren matar. Pero no va a poder conmigo, porque yo soy Habla tú. É que claro, o mellor de todo... Ai, Dios mío. Ah, es que, joder, macho, Ay, una Dios cosa mío. bien, una, ¿eh? Pero que é isto? Vamos a quitalo, eh? Que isto non está preparado, eh? Ni nada. Eu veño do campamento kamikaze, xa. Increíble, Cara increíble. movida. Tara, tara. Esto solo pasa en Carballo. A Bueno, se os movida. parece, vamos co equipo Xacola. E agora algo moito mellor. De Toy Story, Yoda! De choque. Boquete retirouse Boquete directamente, marchou, non? tío, marchou. Vale. Fíxose ca cola. Venga, limpa cu. Bueno, se os parece, Está aí. votamos, sí? Se parece, votamos. Temos dous xa. Esto é Aplauso rollo. para o equipo Porco, bravo. Ok, bastante, bastante. Y aplauso para el equipo Xacola. Vale, bien. Que tiñamos que subirnos. Eu creo que, Óscar, jódeme dicilo, pero creo que chegarán a un punto aquí, eh? E igual non gañamos ningún, eh? Igual imos mal xa, eh? Vamos co seguinte. Veña, hai que remontar, sí. Pero Porco Bravú de novo. Porco Bravú de novo, porque pasa que eu teño un problema, é que eu non sei meter vídeos. Entón, eres porco ou bravú? Debería vir Jorge Boquete, eu fago de interlocutor, se quere. Ah, ai, que Boquete o responsable da movida. Pois mira, como non está Quete, sabes que podemos facer? Eu non sei poñer vídeos, eu coñezo Ok. Word e a medias. Por que non te callas? Que poñan Comezamos- un eles. Que poñan un comezamos eles. con eles primeiro, Equipo entón. Xacola primeiro. Veña, va. A ver, Cuidado con lo que viene. A Despois ver, de gañar, hazme ollo, eh. hueco aí. Vale, doulle... sí. Sí, Bueno, sí, xa ten se que ve, ser. está Cando el queiras. spoiler bien. Ten bueno, que ser bo, eh? Que xa gañaches un, eh? Ten que ser bo este, Lucía. El alcalde de mi ciudad. Hay que quererle. Hay que... Dalle, es que- Sai. ¡Viva É que, Vigo! claro, pasa algo que todos os memes que poñemos están pasadísimos en realidad, o sea, no, es normal que no se rían, Pero ¿sabes? ti sabes bailar isto? Sí. Pero empieza así. tú. No, eu non sei bailar. Empieza. Ou sexa, eu sei facer... É que buah, Eu sei facer así, 2012. pero non sei moverme. Vamos. Pero é que é moi 2012 esto. Bueno. É moi... Eu non sei facelo, tía. Sabe Abel Caballero, non sei eu, eh? Faltan nenos, Eso eh? Da igual. Ah, isto é unha maravilla de vídeo. Eu lembraba este vídeo con música, entón pensei que iba a ser un pouco máis. A graduación do mi instituto foi mellor, eh? Vale. Entón, Abel Caballero. entón eu o que vexo... Es el vecino el que hace el alcalde y es el alcalde. Eu o que vexo é que ides por políticos, non? Esto A vai los con aplausos política, polo cómplices vexo, sí. podéis aplaudir. Gracias. É que... Necesitamos un Ayuda, por favor. Todos ayuda, igual. cartel de aplausos. Puedo más, quiero bajar ya de aquí, no puedo Eu más. creo que xa se escoita, xa se escoita! Está aquí Jorge Boquete Xa outra estou vez, de maldita volta. sea, claro que sí. Xa estou de volta. Veña, imos poñer un vídeo de políticos, creo que vai de políticos Ah, a de cousa. políticos temos un de Sí, carallo. Sí. Eu creo que imos por... A ver. Vamos aí, esas manos arriba. Esas manos arriba, queremos ver a Carballo coas manos no aire. Quero que esa la botella. ¡Réplica! ¡10 segundos! Moi impresionante. Contraatacamos. Perdimos un Contraatacar, pouco, podemos Rafael. contraatacar. Veña, improvisemos un pouco, que máis? Veña, dalle. 2012, vale, da igual. Bueno, anyway, ¿Alguén quere un café? era la vida. Outro. Oh. ¡Dalle esas Sandra, luces! Cambia luces o haz algo aquí. No. No las va a cambiar, Esas ¿no? luces. Aí. Discoteca. ou non? ¿Pero qué hay que hacer? Esta que sube. Chuguei. Dale ahí, pi, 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 sube el volumen. ¡Vamos! Café con leche. Que volve a ruta do bacalao. Sin lactosa, que me cago. Sara Fernández. Ay, no puedo, da igual. Es que no sé. ¡Vamos, Tanxugueira! ¡Ay, la, la, la! No puedo, no puedo. Ay. Dalle aí. Qué momento, sí, hacia Tedes que ser o ano que ven, vaya quen vaya a Eurovisión, tedes que ser vos os bailaríns. Tedes que ser vos os bailarins de Eurovisión o ano que ven. Gañe quen gañe. Ten moito nivel aquí, eh? Con Chanel. Madre de Dios, o que ao final saio sudando de aquí, eh? Bueno. Increíble, increíble. Vamos a votar daquela, vamos a aplausómetro para Porco, bravo. Veña. Nos pulen. Está ben, está Nos ben. pulen. Agora vai vir máis, non? Xa non la fixeches antes. Non creemos Foi nada mellor, aquí. foi mellor que a outra. Foi mellor que a outra un poquinho. E aplausos para Xacola. Hostia. Estar na casa é o que ten. Non hai forma. 2-0, eh? Non hai forma. Non gañamos hoxe. Bueno, venimos 2-0. Iso que montámoslo nós. A desfeita... Venimos un pouco Pepe, Somos un pouco PP, eh? Que queremos ir a misa. Team Gaviota, eh? Pois un Team pouco Morán. Pepe, entón. Team non? Gaviota. Así Pois- que un pouco Pepe, non? Imos falar de... Pois imos de falar cousas. un pouco. Bueno, este vídeo necesita un Está contexto. Unha explicación. A ver, Que un vídeo, non? A ver, un día Feijóo pasoulle algo. pasoulle unha cousa, fixo unha cousa, É certo. unha cousa nos premios das medallas Castelao. Sí. Dixo algo mal. Estuve lendo. Non, eu sabía todo de Non sei se vos acordades Vale. do A medalla coa banda Claro, Como raposeaba ese nome, eh? Non lle que isto, poñía yo. pasado polo filtro de internet, Claro, pasado polo filtro de internet pode convertirse nun xite, non? Nun número un. De verdad. Vamos. Imos. Imos. zoo. Bacallao. A ruta do bacallao. Este como de... Como se chamaba aquel? Chimo Bayo, Chimo Bayo. Dimitri, Bueno, venga, va, neno. vamos a poner un vídeo de verdad. Hablando de especímenes. Veña, outra para que gañemos. Pódense sacar cousas boas de cousas regulares, xa ves Este, que... bueno, non ten música, pero Aquí estamos xente de ten sustancia. Pontevedra, Vigo, Coruña, Lugo, que falta? Ourense. Ourense. Ourense, pois non ten música. Ourense matizan, eh? Ourense. Sí, claro. Pero Está espera, aí. espera. Temos Sube unha- aquí, sube aquí pongo el vídeo. Pero sabes por qué dixen Ourense, ¿no? A ver, a ver. ¡Oh! Este público veu a poñernos no noso sitio, maldita sea. Aplausos, Oh, venga. Nos estás quitando puntos. Bueno, dixen Ourense porque hai xente que di Ourense, eu digo Ourense, pero bueno, anyway. Que contido para Ourense, entón. É que temos unha corresponsal da mesa aquí. Que fuera a Rumanía ha tenido entrevistas con los militares de Ceausescu. E díxolle Franco, pues no se preocupe, tan pronto como venga ya le digo Estoy a que puta usted me hostia. ha comentado esto. Se fíxate que detalle. Manolo, quiero comentar un detalle. El otro día, queridos telespectadores, tú fíjate la mierda de... Que La mierda. Metía máis xente con Franco con no bloque, no bloque sí non metía Jesucristo. Mira que pillaron a actividade unhas obras sin firmar, tableiros a 40 anos, non se queda 400. Háblale de eso que fue muy fuerte. Que al parecer firmó un contrato por su cuenta de una concesión de unos tableros de publicidad y al parecer ahora hay un problema porque el tipo, el teniente alcalde, Martín Sánchez Vidal, firmó. Y entonces ahora hay un problema. Uno, que el tío firmó y él no tiene al parecer firma para hacer eso. Bueno, o importante do vídeo é aquí, espera. Y nos devolvéis el de... O momento non o que... Un momento, isto é o alcalde de Ourense, non? Ah, pero descargaste la película. Claro que é a versión extendida. Eu non sabía eu isto, isto é a... Como é? Cortes del director. Bueno, esta era esto a movida. Podemos perder un bloque que non pasa nada. Despois do de Ourense xa douno por perdido, xa está. Foi boa, foi boa. A ver, Vamos pero- facer aplausómetro para o Tis Chetín. A ver, E aplausómetro para Jacome falando moito tempo. Home, pero está ben que gañemos nós, pero non lles fagades isto tampouco. Creo que este pode ser un 2-1, eh? A ver, suponíase que este vídeo estaba cortado e por algunha cousa pareceu así de longo. Foi sabotaxe, foi un sabotaxe. Un sabotaxe, Foi un sabotaxe. de Porco Bravo. Caralla. Bueno, nos imos poñer o último. Veña, poñemos un O último. noso Unha máis, unha máis. Porque podemos empatar, e se non empatamos, pois xa nada, xa gañades Sí, vos, sí, pero- sí. Imos poñer un edit tamén Un edit. gastronómico, neste Veña, caso. Pero mételle pa diante aí. Sí. Esperas. Algunos dirían, ay, mierda. Mira, carne humana, ¿eh? Le va a dar un beso. Vamos ir á parte da receta, porque a receta é o mellor, porque ides comprobar como realmente Carlos Arguiñano estaba facendo canelóns de merda. Es real, es auténtica. Agua del grifo, auténtico. Hervir e pochar as merdas. Mira, la mierda. Carne humana, picadito, picadito. Ahora le pongo el whisky, ron, coñac, ginebra. Oye, pega. Esto también habrá reducido, se habrá evaporado el alcohol y estaremos listos para poder rellenar los canelones. Se seguides a receta, facedes uns canelóns de puta madre, eh? Eu... He puesto mierda y carne humana encima de cada canelón. Non falla, eh? Y ahora lo que estoy haciendo es envolver. Al final es enrollar. Canelones de mierda y carne humana, ricos, ricos, para toda la familia. Aí está. Facilísimo. Está Fernando, sí, vamos. ¿Cómo no? Pues en este lo ponemos nosotros. Este é increíble, tío, porque canto tempo botamos para escribir o show e rinse máis con un vídeo que dice merda 12 veces. Es que ese era o segredo. Xa sabemos. Ese era o segredo. Ahora xa sabemos para a próxima. O seguinte poñemos vídeos o carallo, eh? E o último vos Vamos co último, de Xacola. Nós non temos o noso aquí, está aí. O teño eu. O voso Témolo nós. tamén. Hasta aquí. Sí. Sí, Queres o sea, presentalo? máis ou menos sabíamos, intuíamos que queríades algo así. Que agora teño de medo de abrir a boca porque igual digo algo que... No, pasa De verdad, estoy... Non pasa nada. Hoxe xa non durmo. Non te preocupes. De feito, mira, mellor que nos corrixen que nos den unha hostia, ou sexa que polo menos... Sí, pero ves, intento facer humor, intento dicir, en realidad non. Ti tira pa diante, Lucía, vamos aí. Pero nós tamén facemos, nos pásanos o mesmo. Claro, nos intentámoslo. Aquí chegamos. Veña, imos co último voso, entón. Solo quedan como uno o dos vídeos más, ya está, ¿no? Algo así. Pedimos luces y bailamos. Venga, luces. Venga, a ver. Esta no sé cómo se baila tampoco. Xa acabamos, eh? Xa baixo, desaparezco e hasta o ano que ven xa non podo máis. Soy darte un beso, pero jamás te haría algo en serio tus consejos. Esta gusta, ¿eh? Pido los besos. No me sé la letra, pero no pasa nada. Pero te pareces al tío, eh? A Fernando, ¿eh? A Fernando Simón. Gracias. ¿Qué pasa? Se lo merece. Bueno, ya, ¿no? Veña. É boa, é boa. É boa, é boa. É boa, este é boa. É que este é Este é bo. Jausete. A min gusta este. Bueno, Estaba que? todo feito xa. Pois canelones de merda. Aplausómetro para Arguiñano. Me robaron a Arguiñano. Yo pensé que lo poníamos nosotros. Chámase remontada esto, eh? Remontada. Está complicado. E aplausómetro para temazo de Fernando Simón. Ai, ai. Eu quería poñer o de Arguiñano tamén. Metédelle caña aí. É que oíamos por A ver, nosotros. Está mira, todo bonito. guionizado. Está O bonito de guionizado to- por lo que sea, e non avisan. Bueno, O bonito de todo isto é É que ao perder. final quedamos empatados, tío, creo, non? Claro. Non Dous, levei ben dous. o marcador. Como imos? Como ides? Levades o marcador? 2-2. 2-2, quedamos 2-2. empatados, non? Dicíades que non, joder, 2-2, non? A de normalización lingüística. Dixo que non, Dice eh? dice que non. A lingua ben, pero claro, hai que Dice que cuidar as queda- matemáticas que queda tamén. deserto, dice. Pero chamamos a Jorge Mira, que antes puximos unha foto con ele e logo xa falamos cifras e letras, non? Pois, temos, aínda que quedamos empatados, Claro. A temos ver. uns regalos para vos, que pasen os regalos. ¡Que pasen os regalos! Un regaliños! Aí están. Oh, Son ventiladores regalos de con merda. auga, Non podedes funciona. usar. Que sae auga. Iso é. Mira, xogade con eles. Dalle, Agua dalle. bendita. Xogade con eles, sí. Dalle, Isto, dalle. isto é o mellor. fantasía eh? pura. Isto xa verdes na casa, que risa. Hai que Eu darle a dono o manivela, próximo eso es. campamento Veña aí, kamikaze. a manivela. Claro que Eso sí. es, eso es, eso es. Bueno, Está guapísimo eso. Isto xa está todo pescado vendido. Isto xa está o pescado vendido, entón, con estes Non regalos. podemos acabar co vídeo guai. Co vídeo guai. Sí, imos acabar co vídeo Nos guai. tedes un regalo para nós que é un vídeo. Claro, nós temos o último vídeo para. Era ese. Era ese. Veña, pantalla de PC aí no escenario. Sae auga. Aí está. Oh, mama. Adiós. Un forte aplauso para David Fidalgo e Lucía E Lucía Estévez, que se animaron a xogar con nós e levaron un pouco un roast tamén. Se pode. Como se baila isto? Non se. Xente moi válida, xente moi válida. Xente moi válida, eh? Xente con bacharelato, xente. Joder, que válida, Despois de tío. todo este barullo de boomers que acabamos de facer, Isto foi un poñendo pouco, vídeos sí. de 2005. Foi un pouco el señor Barnes vestido de Jimbo, eh? Totalmente. Agora é o momento de darlle un pouco de frescura a esta historia. Eu non Entón- sei poñer vídeos, Jorge, que non sei. Bueno, isto foi unha desfeita Entón, boa. foi unha desfeita boa. Non se chamaba así por casualidade Non. o show. Entón, imos Agora darlle paso Teño que ao seguinte xente bloque de nova. premios. O xurado novo, que suban Berto, Neve Barros e Malva. Un forte ¡O xurado aplauso para novo, eles. vamos! Esa peñita aí! Bravo. Vamos aí. Levantade isto, maldita sea. Perdón. A mención especial do xurado novo do Carballo Interplay é pra Mitch Match. E temos un vídeo de agradecemento. Hi everybody, I'm Geza Entot, the director and producer of that short film, which won the honorable mention prize of this beautiful Carvalho Interplay Festival. Thanks a lot for the jury, for the audience. I'm very glad. Some words about this film. We sent two short episodes of a long series of Mitch Match, the series number 6 and the number 22. We played with one piece of matchstick, and I'm really, really happy that you enjoyed these two episodes. And if you are interested in the rest of the episodes of this series, you can check that or check them on our YouTube channel called Mitch Match. I hope we will meet next year again. Good luck and thanks again. O premio do xurado novo é para Tanas Rí, Julís e as Pantasmas, e damos paso agora a un vídeo de agradecemento do seu director, Pablo Pinasco. Hola Carvalho Interplay, muchísimas gracias por el premio del jurado joven que hemos recibido por Danashri. Estamos contentísimos. Y si les gusta lo que hacemos, los invitamos a ver nuestro nuevo proyecto iamia.story gratuitamente en Instagram. Muchas gracias y hasta pronto. Bueno, eu antes de anunciar o premio do público quería darlle as grazas a Andrea por escoller a este tremendo xurado novo. Con piquetones. E nada, o premio do público do Carballo Interplay é para Resistance. Nosotros. Non hai vídeo porque non hai contacto con el director. Nós non somos, eh? Nós da Nós non Resistance, somos, da non. Resistance non somos. Pero damos as gracias de nome de Resistance porque foi unha serie difícil de rodar. Moi difícil, Todas unhas condicións moi Todas, sí. moi adversas, Son moi difíciles. Saiu adiante. Pero grazas ao público, Grazas ao público. Porque é o premio que máis ilusión nos fai, Claro. Todo iso. Todo Este iso que para xa sabedes. Resistance este aplauso. Pero bueno. A ver. Agora sí que sí. Agora sí que temos algo preparado. A única cousa que tiñamos preparada Ahora mola, de todo o show isto vai molar. é esta. Sabíamos que nun late ten que haber un monólogo. Sí. Fixemos o PowerPoint no principio. Sí, dalle, pero dalle, dalle. o máis importante dun late sempre é a entrevista central do programa. Entrevistaca que temos aquí preparada, eh? Hoxe temos unha entrevista con David Sainz, o padrino do festival e o pai de todo isto. Temos É que David Sainz, tío. É que David Sainz é o primeiro que estivo aquí dende o primeiro ano, dende o primeiro día. Creo que o temos en conexión dende Sí, creo que temos a conexión con dende David Sainz, Sevilla, pode ser. Pero Porque, claro. Pero claro, o sea, o primeiro ano vi aquí, axudábanos a todos. Claro, David é o padriño do festival, Claro, David é sí. unha persoa que sempre estivo aquí con nós. Pero estaba ao principio. Estaba, sí, ao principio. Estaba non? ao principio, pero a ver, home, joder, David é un tipo moi majo, moi simpático. Pero pasa unha cousa, que agora Pasa algo, sí. agora é papá. Entón, xa non está aquí. Non. Agora está, onde estaba David? Sabes onde está David? Sabes onde está? En Cádiz. Ah, bueno, así calquera. De vacacións. Así calquera, non? Coa súa filla, claro. Así como calquera. Papá. O sea, así Agora calquera. xa non ven aquí. Xa non mola nin Pero antes estaba cos Hostia, pero estános escoitando. No, creo que non. Creo que non, porque mira, non fai nada, non. Non sei, podemos preguntarlle Hola, algo, mellor. David, David, Hostia puta. Que tal, David? Como Que tal estás, David? Todo ben. Estás ben? Sí. Sí? Muy bien, muy bien. Vale. Puta, pero, bueno, Padriño, ¿eh? Referente, ¿no? Qué referente. Un tótem de todo isto. Sí. Piedra roseta, ¿eh? De piedra angular. Piedra angular, piedra roseta. Es Piedra. Vamos, la piedra más importante. Es Padrino. Vamos a padrino, tirar. padrino, todo amor. Familia. O sea, todo amor, familia. Es noso irmán, es todo para este Mira, festival. ahora vais con la mierda esa de padrino, ¿no? Ahora se ponen ustedes familiares, ¿no? Que les estaba escuchando. Estaba escuchando, cabrones, que sé que estáis hablando mierda de mí. Pero todo bueno, David. Todo bueno. Era todo bo, era todo bo. Todo bueno. Era todo Nos, cousas que vamos boas. dicir? Que vamos Botámoste dicir? de menos. Mira, Claro. ¿ustedes se creen que soy tonto o qué? Ahora se hacen la mosquita muerta, que sí, sí, tu amor, Hombre, no, tampoco. Los putos ojos de muñeca, eso. Bueno, é certo que eso é verdad. ten ojos de Eso é muñeca verdad. porque ten as pestañas moi As grandes, pestañas os ollos moi bonitos. Moi longas, son as pestañas moi longas. Sí. Ademais, Mira, Luego as vedes. Jorge, yo te puse el mote, ¿vale? Yo te puse el puto mote, éramos colegas los tres. Pero Jorge, Sí, que só hai un, dixo Jorge. Éramos el trío ternura de Carballo. Sí, ¿vale? sí, no, sí, sé pequeno, perdón, sí, as dadiño. pestañas e todo o que ti queiras, eu podo pestañearte se queres. Mira, queres que pestañee? Pestañea. Mira, Sí, pestañea, sí, Jorge. sí. Dalle aí, dalle aí. Son muy grandes ¿Cómo, tus cómo? pestañas, Jorge, Me cago y todo lo que tú quieras. Pero esos putos ojos preciosos que tienes, ¿sabes? Me traicionaron, ¿sabes? Ustedes lo que son unos mierdas. No, tío, y como no. yo sé que son unos putos mierdas, a lo mejor la gente que está ahí no lo sabe. No, pero la como gente yo aquí sé se que lo son unos sospecha putos ya, ¿eh? mierdas, Por siempre no, vengo a a ver. ayudarles a cambio de nada, ahora os vais a ir al carajo. David, non, No, por tío, favor. David. Pídocho de Era o único. Pídocho de rodillas. Que tiña, por favor, eres a peza máis importante deste programa, Ni David ni por nada, favor. ni David ni nada, ¿sabes? Ahora si quieren entrevistar a alguien, entrevisten, ¿sabes? Entrevístense ustedes, que son No, súper interesantes. nos hundes. Nos hundes esto, se hunde Nos el barco. hundes, non David, hai nada va que contar aquí. Non va a ninguna parte. Non hai nada Si detrás non estás tú, non de va a todo ninguna isto. No me la David. coman, no me la David, coman. Hombre, non, David, por favor. David, por favor, non nos pensa, podes dejar así. David, Mira, yo pensa. lo siento mucho, lo siento sobre todo por, bueno, por Sonia, por Jose, por Sandra, por todos los que están ahí, a los que me caen bien, evidentemente, a los otros me la suda, igual que estos dos imbéciles. Pero conmigo no cuentes, señor. Pero tío, Pero, tío, David, por favor, por que o ano favor, que ven. El año que viene voy, el año que viene voy, te voy a meter un Will Smith en toda la puta boca, que el ojo de muñeca ese te lo voy a dejar averiado, hermano. Pero non, David, David, por favor. Non se Non se parou, para, David. Non, David, tío. Hostia puta. Hundiunos. Hundiunos moitísimo. E que facemos Era o único agora, que estaba preparado, isto é verdade. Agora que facemos? Hostia, pero hai que entrevistar a alguén, tío. Bueno, primeiro, Pablo! Pablo. Xa nos borraron de aí. Pff, madre mía. Ven aquí un momento. Pablo. Eu xa decía, pareceme raro que non se estén dando conta do influyente que son eu. Claro, por iso necesitamos que baixes aí e escollas a alguén do público para entrevistar, tío, porque senón non hai forma. Claro. Ti non. Sí, non? Pero alguén de aí igual sí. Eh? Igual, non? Sí, bueno, proba a ver se poñéndolle Vou un dar micro a unha alguén. volta por aquí a ver se A ver se encontro trovamos alguén. Eu que non Vamos vexo a ver. moi ben. Veña, hai xente, ai, mira, Que tal? xente Esta guapa, no, que como faga un castelanismo revéntanos. Bueno, aquí hai xente moi válida, veo xente Agora, oye. moi válida en xeral. Cola. A ver, Vexo que a proba- xente escapa a mirada, en plan. Proba a poñerlle Non me aí quere o mirar micro a aos alguén. ollos, é como unha Kenya. Poño o micro a alguén aí. Ah, mira, un Hostia, set ese está de para resaca, entrevistas, mira a moitas gafa de grazas. sol. Ah, grazas, mira, un set. Moitas Preparamos grazas. así un set rápido, pero Sí, porque iba a ser Bolsilla de online. playa. Guau, un diola, pero esto está Ok. fatal, tío. Poño o micro aí a alguén, Tamén Pablo. Tes aí arriba a xente que non se quere dar por aludida tamén, biche. Si, non? Non, pero non hai alguén, por exemplo, Pablo, que faga podcast. Ah, hostia, esta non vai de Que podcast. faga a cousa. podcast. A ver, Ten que haber alguén así pero temos guai aquí que faga a podcast. Bartual, que debe estar flipando ahora mismo. Hostia, Hostia, pois. Hostia, Manuel Bartual, tío. Manuel, sería- É Carmen Pacheco. Pois. ¿Nos harías el favor de acompañarnos con una entrevista? Bueno. De entrada ganas non ter de subir aquí despois de todo isto. Entrevistamos vos entón Manuel Ponte Bartual. para, un aplauso para Manuel Bartual. Veña, un aplauso xa está, para David eles. non está. Queremos a Manuel Bartual e Carmen Poña Pacheco, Isa. maldita sea. Carmen Pacheco, por favor. Carmen Pacheco tamén. Muchas gracias. Fanos o favor, sí. Manuel, por este atraco. Manuel, por favor. Gracias. Moitas grazas, Carmen. Bienvenida, Carmen, bienvenidas, Manuel. Bueno, tomad asiento en este set tan preparado, como veis, tan É un pouco profesional, verdade? Se vos fixades, é difícil sentaros. Pero nos imos a acompañarvos Cuidado tamén el sentaros. Vamos a hablar en perfecto castellano ahora para que nos entiendan la gente de fuera, ¿vale? Por favor. Entonces, no nos enfademos. Claro, por favor. No nos enfademos. Vamos a hablar en castellano, pero por favor. Queremos salir vivos de aquí también. Bueno, importante tamén que entrasen os micros para a entrevista, sería importante tamén para poder escoitar a Manuel e a Carmen. Ui. O primeiro, non? O primeiro. Temos aquí humor físico. Pepe, Parezco el Pato Lucas, tío. Non temos Pepe Villuela aquí en directo, show de Pepe Villuela aquí en directo. Me voy a caer, pero. Uns micros aquí para Carmen e Manuel, Un micro por favor. para que se lles escoite un pouco. Para que se lles escoite ben. Porque estaría ben, o sea, Estaría lo que ben. mola de Aí está, hablar Manu. es que se escuche. Eso es lo Un aplauso para Manu de producción, salvando a vida. Hola. Bueno, ahora sí que sí. Ahora sí. ¿Sí? Sí? Sí. Ah, vale. Bienvenidos y bienvenido y bienvenida a Desfeita. Muchas gracias por haberos prestado a subir aquí con este. Nada, ha sido una cosa muy improvisada. Esto no Con estaba este- nada preparado. Una sorpresa. Pero tienes que estar encantado de la vida de estar aquí encima del escenario, claro. Sí. Sí, además, con estas calidades. Con estas calidades. Que es raro, porque además os quedan como las piernas a la altura de la cabeza casi. Sí, es Entonces ese complicado, efecto esto es túnel. complicado. Bueno, imos facer a entrevista. O sea, Vamos a al hacer la grano. entrevista entonces, ¿no? Vamos al grano. Vamos a vete. empezar, vamos a empezar. Sí, dale tú ahí una pregunta o algo. Tírale algo. Empezamos con el podcast Santuario, el tremendo trabajo que habéis hecho. Nosotros estamos más acostumbrados a hacer cosas de audiovisuales, entonces queríamos saber cómo es el trabajo de creación de una ficción sonora y cómo es sobre todo el trabajo con los actores. La dirección de actores en un proyecto como este, me imagino que será una relación muy cercana, mucho más que en el audiovisual, ¿no? Carallo, como estaba de preparado boquete, eh. Cuidado, menuda pregunta, ¿eh? Sí. Ojo, ojo. Cago en Parecía de tal, broma, eh. pero Pa non saber. Se nos podes contar un pouco? Pues sí, es más cercano porque estás en un estudio más pequeño. Entonces, claro, sí hay más cercanía con el actor, eso sí que es verdad. Y no sé, por lo demás, realmente escribir Santuario tampoco ha sido muy diferente a como habría sido realmente escribir una serie de televisión, solo que en este caso Santuario es una serie que no ves, solo escuchas y las imágenes las pones tú. Claro, ojo, ¿eh? Ahí tienen que entrar cosas, por ejemplo, lo que dices, de una serie que ves y que no escuchas. A lo mejor hay series que mejorarían siendo solo escuchadas. Hostia, a mí se me ocurren un par por lo A ver, menos, ¿qué se ¿eh? te ocurre a ti, por ejemplo? Hombre, pues el final de Los Serrano escuchado, igual lo comprabas. Era mejor, ¿eh? En vez de Tete y los niños con los pijamas que les llevaban por la canilla. Con ese así, pijama, claro. como No, 10 años no os después. acordáis, ¿eh? Pero si no, madre mía, qué imagen. O Perdidos, igual lo entendíamos todos mejor. Igual lo entendíamos mejor. Sí. ¿Se os ocurre alguna serie, algún programa que pudiese funcionar mejor en podcast? Bueno, no sé, la secuela de Las chicas Gilmore podría haber sido un podcast o no haber sido. También Directamente. podría O no haber sido, ¿eh? No haber existido. ¿Y a ti, Manuel, se te ocurre alguno? Ah, a ver, tampoco creo que la mejorase, pero igual un podcast de Malviviendo, pues ya está bien para ver si lo escucháis. Esto igual, ya que la serie no la visteis, esto igual lo escucháis y así hacéis las paces con David, que Claro, tenemos que hacer. me da mucha pena, me ha vamos a violentado intentar. mucho este momento. Fue violento, ¿eh? Sí. Fue violento. Joder, no fue una bofetada, pero Sobre esto todo fue mucho porque hemos peor. tenido que subir nosotros. Sí. Bueno, Carmen, tú, o sea, hay una cosa que me mola muchísimo de ti. Yo estoy apuntado a una newsletter que se llama, ¿cómo es? ¿Qué te? Que se llama, ¿eh? ¿Vosotros sabéis cómo se llama? ¿Eh? Arco. Hostia, no, tío. Estirar. Joder, no, estirando el chicle, no, que ya vinieron el año pasado. Tío, lo que se tira con un arco. Flechas, neno, flechas, flechas. Non podemos xogar o Pictionario esta xente. Perdón, non sabía. Tienes la newsletter Flechas. Flecha. Flecha, claro. O sea, tú lanzas flechas a la gente y a mí de vez en cuando me llega una flecha. Sí. ¿Y qué es la flecha? Pues es una newsletter que llevo mandando desde 2017 y simplemente tiene como una pequeña reflexión al principio y luego recomiendo libros, podcasts, películas, cosas que me hacen feliz, ¿no? Es como mi lugar feliz. Al final es como mi pequeña terapia. Y bueno, pues yo la mando, la lanzo y durante estos años ha ido creciendo y creciendo y al final es como también el sitio feliz de mucha gente. Entonces, pues nada, pues es una cosa como de que hago porque me gusta y porque me gusta compartir ese lugar feliz mío. ¿Y dónde podemos apuntarnos a que nos llegue la newsletter de la flecha? Que está muy guay, de verdad que está muy guapa. En carmenpacheco.es/flecha. Barra flecha, ahí decís, quiero una flecha. También vimos un titular que a mí me llamó mucho la atención este titular. Sí. Que era Carmen Pacheco, primera blogger de España. Eso. La primera, ¿eh? La primera blogger de España. A lo mejor hay alguien en casa que dice, yo fui el primero, pero pues no, fue Carmen Pacheco. ¿Qué hay de verdad en todo eso y qué hay de clickbait en ese titular? Bueno, es un poco tramposo porque es la primera bloguera, o sea que blogueros había antes. Ah, vale. Y bueno, es que lo pone en Wikipedia. Yo apareció ahí, alguien lo puso y Ahí está, ahí va a quedar ahí para la está. eternidad, claro. Y nadie me ha reclamado el título. O sea, Habrá que quien tirar de él, quiera entonces. Pues teníamos que tener un premio aquí. Mira, ya la próxima vez que nos veamos te damos un trofeo, aunque sea de futbito o Ah, algo, pues y sí. ponemos ahí Nunca primera blogger. nadie me ha dado un trofeo. Me lo dicen mucho en las entrevistas, pero de trofeo no he visto nada. Así que... El año que viene lo traemos seguro, un Claro trofeo que para sí, aquí. venga, aprovecha, Jorge, dale, sácales conocimiento a esta gente, que están hambrientos. Quería sacar una pregunta sobre Biotopía, porque me lo estuve escuchando, me flipa. Biotopía, el que no lo conozca, por favor, que escuche Biotopía, porque un es una podcast, maravilla. Es como un boletín, ¿no?, de un mundo distópico. Sí, es el boletín informativo de una comunidad científica. Y me gustaría, Estoy de ciencia ficción. Me gustaría preguntarte si te gustaría vivir por lo menos un día en Biotopía. ¿Qué harías allí un día en ese universo tan loco? Pues realmente le he dedicado ya tantas horas que creo que yo ya me siento como si viviera allí realmente. En mi cabeza creo que a veces sí que creo que estoy en Biotopía. Ah, si estuviera en Biotopía, ¿qué me gustaría hacer? Pues igual hablaría con Abel, que es el experto en clonación cuántica, y así igual podría estar yo ahora también ahí, pero aquí, y seguiría viendo desde abajo, al mismo tiempo estaría arriba, eso estaría bien, sí. O no sé, o tomar un café con Amaya, que es la inteligencia artificial especializada en ciencias del entretenimiento, y seguro que también nos podía asesorar para. Ese es el sueño húmedo de todo Showman. creador de ciencia ficción, hablar con una inteligencia artificial. Sí. Claro, pues no lo vivas. Suéñalo. Suéñalo. Muy bien. Muy bien, muy bien. Autores así, hablando ahora justo de ciencia ficción, ¿os gusta la ciencia ficción? O sea, ¿le podemos recomendar algo aquí? Se trabaja mucho la ciencia ficción en el Carballo Interplay. Nos gustan los aliens, los reptilianos, las naves, todas estas cosas nos gustan. ¿Algún autor de ciencia ficción que tengáis ese de cabecera? Porque Biotopía parte un poco Bueno, de ahí, iba ¿no? a decir que habíamos estado esta tarde hablando de Ted Chiang, que es una buena recomendación, si os gusta la ciencia ficción. Sí, no sé, claro, bueno, para quien no conozca Santuario también es una historia de ciencia ficción que hemos escrito entre los dos, de ahí un poco también la pregunta. Y a mí me gusta mucho Alex Garland últimamente, series como Devs. Está Creo muy que guay Devs. Hay temas ahí que conectan Es el bastante. director de Ex Machina. Sí. Ex Machina. Que me gusta llamarle Ex Machina, pero es Ex Máquina. Ex Machina, Es mucho como lo de Michael Douglas y ¿no? O Kirk Douglas. Kirk Douglas y Michael Douglas. Sí. Sí, pues no sé, Alex Garland mola bastante. Tiene una peli nueva que se llama Men, que tiene muy buena pinta. Da un poco de mal rollo el tráiler. Y no sé qué más recomendar así. No sé, una de mis pelis favoritas de ciencia ficción es Children of Men, la de Hijos de los Hombres, de Cuarón. Me parece una cima de la ciencia ficción. Y no sé qué más recomendar. ¿Se te ocurre algo más? Pues Margaret Atwood, que es la que escribió El cuento de la criada. Menudo name dropping acabamos de soltar Joder, aquí. name dropping aquí, shazameade isto, eh? Brutal. Abride Shazam, xa Vale. vale. Aquí. Bueno, nos Temos un regalo para vos. Una cosita. Bueno, temos A ver, dous es un regalos regalo para vos. envenenado, eh. Es un regalo envenenado. Sí. Temos preparado un vídeo cuns poemas que fixo Samu París, un colega noso, podcaster tamén. Sí. A ver, lo ha hecho ahora, ¿no? O sea, David ha dicho que no Y lo acabamos de escribir ahora en WhatsApp y Estaba escribiéndole aquí en nos un mandó un momento. vídeo No, joder, superbién. Estaba nada preparado, joder. con unas poesías maravillosas que, si las tenemos ahí preparadas. A ver, ojo con estas poesías porque son un poco roast. Sí, es un poco cabronías. Se le conoce por Es ser un poco cabronías. Sam. Entonces, son poemas pero un poco roast. A ver si os gustan. Ahí lo tenemos. A Ahí ver, lo tenemos. Se está riendo. Ola, son Samuel París, esto é Poesía para a Desfeita. Manuel Bartual, insistindo en facer cousas bonitas en Twitter. Manuel Bartual, dignificando un estercolero. Carmen Pacheco, primeira blogger de España, despois unha newsletter de éxito, despois unha pasada de podcast. Que será o siguiente? Unha banda de versións de Dire Straits? Manuel Bartual, 260.000 seguidores en Twitter, 7.000 en Instagram. Os datos indican con claridade que es mejor leerte que observarte. E agora unha pequena homenaxe ao fío mítico de don Manuel Bartual. Di así: ando de vacaciones desde hace un par de días en un hotel de Carballo. Nada iba bien y al final me volví para Miqueli. La mejor decisión que he tomado en mi puta vida. Fin. E isto foi. Así se hubiese acabado el hilo muy rápido, tío. Isto foi. A ver, una versión de los Dire Straits, la verdad es que Unha versión dos Dire Straits. Ojo. No se lo tengáis en cuenta, No. Os aprecia de verdad y le costó decir cosas malas de vosotros. Sí, la verdad es que Quería sí. que os transmitiésemos eso para no quedar de malas con él tampoco. Y como ahora esto fue un poco roast y dices, yo me quedo aquí con un poco cara de decir, o sea, ¿por qué me acabo de comer esto, no? Os vamos a dar unos regalos, qué caray. Claro, venga. Bueno, qué bien. Unos regalos pasen que están unos- guapísimos, estos están guapos. Que Fuimos pasen a estos comprarlos, regalos. que pasen ahí. Mira, mira qué maravilla. Mira qué maravilla. Mira, Son y enseñad dos mierdazas Dos iguales que mierdas los del ventiladores. chino. Son dos mierdas del chino. Un aplauso para esos Muchas regalos. gracias. Podéis, Muchas gracias. podéis jugar con ellos. Nos vemos después en los bares. Nos vemos después, en los podéis bares. pegarnos si Venga, queréis después, quedamos de verdad, con los o sea, micrófonos. no os vamos Muchas a- gracias, de verdad. Un fuerte aplauso para Fuerte ellos. aplauso. Eso es. Manuel Bartual y Carmen Pacheco. Treat me like a fool, treat me mean and cruel, but love me. Moitas veces pregúntanme por que comecei a facer comedia. Sempre agardan unha resposta xenial, destas do tipo para facer feliz a xente. Está moi ben, eh? Pero eu creo que é algo máis egoísta. É polos aplausos, polas risas, por saber que es ti o que provoca esa reacción na xente. Pero non podes dicir iso, e soltas unha parida. Para ter unha casa bonita, quería gañar moitos cartos e mercar cousas caras e bonitas. Ou droga, vos imaginades, eu drogado. O certo é que é algo moito máis aburrido. Cando és pequeno, a xente ríe de ti e hai un momento no que te decatas e dis: se iso é o que queren, alá imos. Just to feel your heart. I want your heart beating. Non viñemos a chorar, de verdade que non, eh? Tranquilos, que estamos todos xuntos, isto vai pasar, estamos xuntos nisto. Pero temos que falar de él. Temos que falar de Pedro, era obrigatorio, porque foi unha persoa que pasou por este festival dende o primeiro día tamén. O primeiro día, tío. E liouse en todas as cosas que saíron deste festival, en todas as series que se fixeron, en todo. Sempre estaba para axudar, era unha persoa que hai que recordala así tamén, non? Vamos. Pedro Brandariz, tío. Pedro Brandariz, para os que non o coñecen, A lenda. para a xente que ven de fora ou que non coñecen, que estivo metido nun búnker e non coñece a Pedro Brandariz. Pedro era un cómico, un actor, de feito este ano gañou o premio a mellor actor nos Mestre Mateo, nos premios da Academia Galega. Por Jacinto, Por Jacinto. a película de Javi Camino. E nós tiñamos unha relación moi especial con Pedro, e era casi como o noso pai da comedia, non? Padriño, Ensinounos sí, a facer as se liaba cousas, todo. e tiña como moitísimo cariño, todo o mundo recorda moi ben. Algo que me molou moito dende que pasou o que pasou ata hoxe, é que todo o mundo dicía o mesmo. Sempre nos axudaba, pasaba o que pasara. Sí. Pero bueno. Liábase a todo, a películas, a curtas, a facer un contacontos. Nos queríamos contaros a nosa historia con Pedro, como coñecimos e todo iso, pero buscando vídeos e vendo. Atopamos vídeos, atopamos cousas que explicaban moitísimo mellor o chollo e que podía explicar el. Entón, así, desta forma, Pedro podría estar nesta novena edición e podía estar con nós aquí, porque hoxe estaría con nós aquí. Así Entón, que conte vai ser Pedro a el nosa o que historia. conte a nosa Comecei a conocer A ver, se. a xente de Porco Bravú, a Boquete, a Óscar. Más hip hop para tu making. Estamos fumando cigarros donde fumamos cigarros todo el Carballo Interplay. Máis ben me conoceron eles a min, eu fun hai anos, 2 ou 3 anos, xa non sei, ao Carballo Interplay. Estamos haciendo el Carballo Interplay antes del Carballo Interplay. Sí. La previa, somos los que van a Ortigueira el martes, ¿sabes? Y se quedan allí hasta el martes de la semana siguiente. E eles máis ben me viron a min. E aos poucos meses ou poucas semanas me chamaron para participar en El método sueco, facendo un personaje nun capítulo que nunca chegou a estrenarse. Joder, estuve ahí para ayudaros sin cobrar, sin nada, tío. Es verdad, te invité una Coca-Cola. Te invité una Coca-Cola, no fue, Sí, pero no fue la pagué gratis. yo después. Bueno, Tuve que es verdad, pagarla yo es verdad. y todo lo que dejáis allí. A mí me jodáis, tenéis que subirlo. As condicións son pésimas. Eu pensei que esta xente, pois, que iba a ter xa, pois, un nivel. Levan mogollón de premios. Mestre Mateo, premios por toda España e non, aquí non hai profesionalidade ningunha. É dicir, aquí o día do Mestre Mateo había así de peña. No, ese día non se podía gravar, que gravar hoxe. Pois mira, hoxe non hai ninguén. E fai un frío que Dios. Que este proxecto audiovisual está morto desde un principio, eu xo dixen. Despídete, es el momento de decir adiós. Recuerda que los que se quedan no lo pasarán mejor y te das cuenta que es mejor esperar y aguantar el camino que más tarde os va a separar. Muchacha, vete ya a otro lugar. Canta y lágrimas, porque regresarás. Ya verás, aguanta el tipo y anda. Na, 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 na. Pois isto era o que queríamos ensinarvos de Pedro e Era un pachacho, por eso saímos así coas narices de pachacho. Para facerlle homenaxe. Pero bueno, ademais de todo isto, como non sabemos facer ben moitas cousas, pero pedir sí que sabemos pedir. Pedir dásenos increíble. É o único que sabemos facer, por eso liamos a toda esta xente, porque senón. Entón queremos pedir unha cousa, queremos pedir Queremos pedir unha cousa, queremos Nos pedir. Xosé Regueira anda por aí, Xosé Regueira. Xosé Regueira, levanta a man, aquí está aí, diante. Xosé Regueira. Un aplauso Pode para Xosé subir, sí. Regueira. Epa, epa, epa. Epa, epa, que temos aquí. Queríamos Xosé, pedir, a ver. Xosé, queríamos A ver, pedir. agora van os premios de mellor serie en galego e mellor proxecto de webserie. Claro, Pedro, nos dous participaba prácticamente todos os anos, estaba se non producindo, facendo unha serie. A ver, un premio co nome de Pedro. Chamarlle un premio Pedro Veña, Brandariz, oh. polo menos. Xosé! Veña, Non hai Xosé. que pedilo dúas veces. Sí? No, bueno, vou a sacar a máscara. A verdade é que dói ver a Pedro na pantalla, non velo en este edificio. Como moi ben decían os fillos de Interplay, Pedro Brandariz, dende o minuto cero, estivo aquí. E dende o minuto cero tamén era a típica persoa que se facía querer. Sempre estaba disposto. a axudar, a participar, a enredarse en todo o que fixera falta. Eu sei que a esencia de Pedro Brandariz sempre se quedará aquí, sempre estará con nós. O que doe é que a presencia de Pedro Brandariz non este hoxe con nós. A partir de xa, eu agardo que o Interplay dure moitísimos anos. O premio a mellor webserie en galego chamarase Premio Pedro Brandariz. Iso é. Pois, moitas grazas, Xose. Deixámoste a ti entregar o premio con E ademais Marta Salicrú, membro do xurado. Que suba ao escenario. Un forte aplauso para ela. Antes de que Marta entregue o premio, a min gustaríame, como sempre, bueno, primeiro, desexar que o pasarades ben, que sei que sí, e ademais sei que sería o mellor que lle poderíamos agasallar a Pedro, sonrisas e pasalo ben, pero gustaríame darlle as grazas á equipaza que ten o Interplay por convertir que isto que pasa en Carballo durante varios días sexa moito máis que un festival, sexa un espacio onde se reúne talento e liberdade, que son as únicas cousas que poden salvar un mundo tan chungo como o que estamos vivindo. Volvede para o ano, que seredes ben recibidos. Ora deixo que Marta pois entregue o premio. Mención serie galega para Mataría microserie temporada 4. Recolle o premio Javier Sega. Bueno, muchas gracias por esta mención y es que Pedro estaría contentísimo hoy en día al tener su nombre, ¿no?, en todo lo que creyó, que fue hacer webseries en gallego, que siempre tiró para adelante con mucha gente. Y sí, hoy estaré contentísimo que estuvimos aquí apoyándolo. Pero bueno, hay que seguir tirando para adelante y creo que sucedieron muchas cosas buenas y creo que es a creer a hacer contenidos, a hacer contenidos digitales al final y contenidos en gallego también, que es lo importante. Apoyar nuestra cultura, apoyar nuestra lengua y él siempre está detrás de todos, o sea, es quien lo hubiera conocido sabía que siempre estaba ahí detrás, o sea que esta mención, no sé, gracias. E o premio a mellor serie galega es para Amnesia 3.0 temporada 2. Recolle o premio Irene Pin. Te voy a decir. Salúdame siempre. Oh, que sorpresa. Faime moitísima ilusión isto porque Amnesia naceu aquí, naceu gracias ao Interplay e quero darlle as gracias a todo o equipo que está detrás porque realmente, o sea, este premio non é meu, é de toda esa xente que estivo aí na primeira temporada e que estivo na segunda e vai para vos. Moi ben, parabéns a Amnesia. Bueno, eu vou unir, afiliar a guerrilla da lingua, reivindicando os ourenses, a máis reivindicando a lingua, e tócame dar tamén o premio ao mellor proxecto en versión original en lingua galega, porque máis que nunca, aínda que parezca mentira, a estas alturas dos séculos, o galego perde falantes, e, polo tanto, máis que nunca temos que estar afiliados a esa guerrilla, non? O premio ao mellor proxecto en versión original en lingua galega é para Mentras non chova. E recollen o premio Carla Álvarez e Xiana Rey. Xa facía que non te vía. Unha cousa te voy a decir. Saúdame siempre. Bueno, isto é totalmente unha sorpresa, non sei, moitísimas grazas. Xiana non creía para nada. Pero ao final fixémolo. Sí. Moitísimas grazas. Grazas, Luisa, que estás en Madrid, pero temos aquí. Vamos ver, xa está, xa vamos Xa a acabar, está, xa de verdade. De verdade que isto xa queda nada. Que hora es? Pero, a ver, Casi as 12. Hai unha cousa moi bonita que meter, que seguro que estades vos neste vídeo que vai vir Ah, agora. bueno, pero claro, ahora ven o momento, pero creo que non queremos presentalo nós. Despois de todo o que fixo Pablo, non, eu creo que se merece a oportunidade de darlle paso ao vídeo. Premio mellor serie, por favor. Premio mellor serie. Temos premio mellor serie primeiro? Sí, damos paso, por favor, a xurado. Pois premio mellor Premio serie, mellor veña. serie, que suba o xurado a Que veña entregar o xurado, premio claro que sí. A mellor serie. Eso é. Un aplauso para eles. Esta xente guapa, vamos aí, que xa pensabades que vos librabades. Víctor Sala. Víctor Sala e Berto Martínez. Boas noites, Carballo. No se ve absolutamente nada del público, pero bueno. Felicidades por el festival que montáis. Es un evento increíble, sois un referente también para nosotros desde Barcelona y la verdad es que el ecosistema que tenéis de impulsar webseries gallegas sobre todo y también el buen rollo que se respira en el festival es increíble, así que felicidades por hacer un evento tan chulo. También queríamos pedir disculpas a la organización por la de veces que les hemos dicho dónde podemos comer pulpo y zamburiñas, ¿vale? Nos sabe muy mal. Y también al camarero de la cafetería que le hemos pedido un Baileys en vez de una crema de orujo. Disculpen, no va a volver a pasar, ¿de acuerdo? Y ahora sí, a lo que nos interesa a todas y a todos, premio Mellor Serie é para Querida Conchi. Tenemos un vídeo de Rafillo. Hola, soy Rafillo. Lamentablemente no he podido estar allí para recoger el premio. Toda una pena, me han tenido que operar del ojo. Bueno, ahora cuando estoy grabando esto, no, cuando en la fecha en la que me cago en- no sé qué decir. No sé qué decir. Ya está. Madre mía, ¿Vale? chiquillo, qué vergüenza nos estás haciendo pasar. Pues nada, gracias y punto, bonito. Lo que tú dices. Déjatelo del ojo. Bueno, que muchas gracias al festival, de verdad. Se ha turullao. Quiero invitaros a que veáis mi serie, querida Conchi, que va sobre estos personajes tan entrañables. Pregunta que, di el número de cuenta, dalo con Y claridad. a seguir con el festival y disfrutando, que hay un montón de series impresionantes. ¡Ay, que me meo! Que lo vais a pasar muy bien. Hasta luego. Rafillo es un mito, pero no ha podido venir, como habéis visto. Querida Conchi, y queríamos darle el premio a las Conchis de la sala. No sé si hay Conchis aquí. ¿Alguna Concepción en la ¿Concepción? sala? Para tener una foto con un premio. Nadie, Que no ¿eh? le toque. ¿Ni una Concepción en Carballo? ¿No? ¿No? ¿Alguna querida? Querida, seguro. ¿No? ¿Nadie? No puede ser. ¿Alguien quiere una foto con Querida, un premio? Una foto, un premio, está guapísimo. Verde. La de Ourense. Hombre, que suba normalización Por favor, lingüística, por favor. Por favor, normalización Conchi, Concepción lingüística. Concepción para los amigos. Un fotógrafo, por favor. Sin mascarilla. Tiene que decir Ourense. Ourense. Lo tiene que enviar a Rafillo. Gracias. Pero que facedes? Que os que temos que liar somos nós. Sandra, xa está, non? Agora xa premio xa non hai, non? Non hai ni mellor actor nin nada, non nos Espera. queda ningún, verdad? Joder, pero que de premios, eh? Ok. Aquí van os cartos, está aí, Xose, me cago en tal, eh? Entón, ahora sí que sí. Ahora sí, É o imos presentar un momento. vídeo. Veña, imos presentar un vídeo agora que presente Pablo Meixe, que o pobre está aí todo o rato Claro, home, que esperando. Estoy currando todo. Pablo, ven aquí a levar un Pablo. aplauso, home. Venga, un aplauso para Pablo Meixe. Pablo, salvástenos o show. Nah. Eso non é por ti. Conseguiste entrevista, vídeo regueifa, vamos, malabares, uns malabares, Circo du Soleil. É o que se pode facer, eu. Pois, presentas o vídeo este. O vídeo resumo do Interplay. Ah, Vamos darlle paso a ti. o sea, podo falar agora un ratiño, podo. O que queiras. O que queiras. Di o que O que queiras. Ok. O que queiras. Deixamos de aquí, nos Vale, perfecto. Vale, o que queiras. Vale. O que che pete. Gracias, vale? eh. Pero guai. Que guai. Un momento de gloria. Bueno, eu son Pablo Meixe, tamén fago contido audiovisual, adícome a TikTok e a Instagram. Bueno, parece que ser que están gustando os vídeos e hai bastantes seguidores. E eu dixen, mal será que este ano non me chamen do Interplay. Pero non me chamaron. E entón, eu entereime que Óscar e que Boquete facían a gala. Vente que facemos algo e eres o protagonista central de toda a gala. Pablo Meixe, aí. E así que, bueno, quería aproveitar esta situación, vale, este momento, para decir algo moi importante, vale? O que teño que dicir. Ai, ai, que ainda non. Outra vez, tío, me cago en tal. Tenías tu razón y no tenía que haber hecho esta fiesta. Es que las redes sociales han democratizado precisamente muchos de los contenidos y el hecho de que podamos hacerlo a través de esta vía digital creo que por una parte podemos llegar a más gente, más libertad y por otra parte una disponibilidad del programa para que lo consumas cuando puedas y quieras. É moi guai do Interplay ter un espacio físico onde encontrarse xente que xeralmente traballa na rede. Sí, estás muy ben, increíble. Además, desde hace mucho tiempo yo creo que es un festival de referencia y sobre todo al final vibrar con la gente, que eso es lo más bonito que existe. Falamos con youtubeiros, con tiktokers, coa xente máis guai da rede. Pues pasárselo bien con gente a la que admiras o gente a la que quieres, al final es realmente la parte más divertida, ¿no? Además de el encuentro con el público, que siempre es una cosa muy gratificante. Tener contenido que te apetezca contar y un teléfono móvil, que es con lo que hemos grabado casi todos nuestros episodios, la verdad. Pero creo que es mucho más importante el contenido como que la cobertura técnica. La gente está dándose cuenta de que el podcast es una manera muy importante o muy interesante, ¿no?, de descubrir nuevas audiencias. No basta con que una persona sea influencer y ya tenga que tener un podcast. O sea, cada persona tiene su formato, igual nos tenemos que quedar allí también. Venir a Carballo. Venir a Carballo, o sea, Galicia, pero es que encima el Festival de Carballo, increíble. Estamos aí unha revolvida aos sitios rurales, comercio local, tal cual, de puta madre. É Disneylandia. É Disneylandia das webseries. Para nós é o sitio onde nos sentimos profesionais por primeira vez. Tedes que estar todo o mundo aquí en Carballo. Un festival chulísimo, interesantísimo y con gente majísima. Poder presentar no Interplay dache como unha proxección enorme dentro dos contidos digitais, que eso sí que non existe en moitos outros lugares. Y es como, este festival, toda la gente que mola va a Carballo y esto me lleva pasando un tiempo, entonces estaba loca porque me invitara esto una vez, la verdad. Ha sido precioso, yo creo que ha sido como emotivo, pero luego también ha sido como reivindicativo y también, pues, muy reflexivo, o sea que creo que ha sido especial. Que a xente nova que se anima a facer contido, que se anime tamén a que sexa en galego. Sexa música, sexa podcast, sexa cine. E o resto é traballalo, rodalo, e a sorte influye bastante. E como creador, pois sempre dis: "Ah, vou facer o que me guste", tal, pero bueno, a veces tamén fai falta pensar no, na xente destinataria dese produto. Digo eu. Te lo digo yo. La verdad que rajar es una cosa, a mí me gusta, no sé a ti. Hasta Rajar mola, rajar mola. Está muy bien y hemos sentido libertad total para decir lo que quisiéramos. Y el público muy on fire y a tope. Sí, está muy guay. Veniros al Carballo Interplay, que van a hacer 10 años. Si ha sido guay hasta ahora, el 10.º aniversario te lo puedes perder. Vamos, yo vengo del público, ¿tú vienes? Totalmente. Y si no podéis verlo en streaming, pero es importantísimo Carballo en vuestras vidas. Tal como está a cousa, calquer día acaba o mundo. Vente. Os animo a que no os perdáis Carballo Interplay el año que viene, porfa, que este sitio es especial, es mágico. ¡Mua! Pois xa foi. Xa está. Vai sendo hora de ir para casa como xabarín. Toda a xente que mola pasou polo Carballo Interplay, dicían aí. É que é certo, Iso é verdade, iso é Toda verdade. a xente que mola pasou por aquí. Entón temos que dar as grazas a todos os que pasastes por aquí, os que estades na gala, os que estades no streaming. Os que estades na casa, papá, mamá, hola. Aguantando ata agora. Vos porque estades obligados, pero os da casa podían haberse ido e ali sí. Ali están, eh. Esa é a verdadeira xente que nos A gusta. xente que participou nisto, grazas e perdón. Pablo Meixe, Pablo David Meixe. Sainz, Xosé Barato, Samu París, Manuel Bartual, Manuel Bartual, Carmen Pacheco, por ese atraco a mano armada que lle fixemos, David Fidalgo, Lucía Estevez, as compañeiras de Aleuto, Rubén e Martín, A quen tamén? Ao Concello de Carballo, como non, carallo, o Concello de claro que Carballo, sí. a Deputación da Coruña, a equipa, a tremenda equipa do festival. O Carballo Interplay. E sobre todo Voluntarios, tamén voluntarios e voluntarias. Voluntarias que sen vos isto sería imposible. Imposible. Convidados, todos os convidados que estades aquí, que queredes vir aquí a molar, porque molades, pero molades máis se vides aquí. E o ano que ven cúmplense 10 anos do Carballo Interplay. O décimo aniversario, como temos non que ides vir? Temos que estar todos, pasamos lista. Vale? Pasamos lista o ano que ven. Pero o E máis agora- importante de todo é o que imos facer agora, que é dar paso á xefa de todo isto. Que suba ao escenario a presidenta de todo isto, Sonia Méndez. Un fuerte aplauso para ela. Non vou a dar ningún discurso, non vos asustedes, que temos todos moita fame xa. Eu solo vou a decir isto. Ana Digital, Andrea Villa, Sandra Lesta, Isa Vila, Lara Campañó, Sara Ribeiro, Elena Mansino, Manuel Fuentes, Miguel Silva, Manuel Vidal, Leo López, Sara Roca, Sara Piñeiro, María Piñeiro, Víctor González e todo o equipo de voluntarios. Sodes a hostia. E agora, unha cosa que me fai moi feliz é que por fin podemos facer a foto de familia. ¡Vamos! Así que todos convidados, equipo, ao escenario para facer a foto final do Carballo Interplay. Veña. E moitas gracias por estar aquí. Veña, para arriba. Veña, xente arriba. Esa xente, arriba. Vamos arriba, isto xa acabou, hai que sacar unha foto, senón non podemos marchar. Senón estamos aquí ata mañana. Todos, xurado, convidados, Todos, que non teña que pasar lista, equipo.